del context històric. Ell n'és un mestre en, aquesta, en aquest rescat, eh, sobretot de, de figures eh, femenines que a nosaltres ens interessen, que fins fa dos dies només eren noms i que ja ha sabut eh, documentar, posar en el mapa i entendre perfectament en el marc d'aquest univers eh, trobadoresc que, que, que estem explorant aquests dies. I només recordaria part dels nombrosíssims articles dedicats al món dels trobadors i publicats en plataformes de prestigi com la revista Cultura Neolatina de la qual forma part també de l'equip directiu. Aquesta obra magna no aquest diccionari biogràfic dels trobadors que consultem tant que tenim com llibre de capçalera al despatx i que és realment una obra de referència. E Don Reznolli Robo stems, e semplicemente colgo l'occasione per ringraziare il professore per aver accettato far parte eh, di questi, questi ultimi anni del nostro team, cosa che ci onora tantissimo, e anche per ehm, accettare di, di proseguire questa avventura editoriale che intraprenderemo nei, nei prossimi eh, anni se tutto va bene. Grazie e se lascio la parola al professor Guida. Sono io che ringrazio. Maristelle, Simone e tutta l'organizzazione per l'invito rivolto a intervenire a questo colloquio odierno e anche per l'invito a far parte del gruppo che sta per concludere il suo primo ciclo, speriamo primo ciclo di ricerca che deve continuare. Io in Italia ho coordinato per più di vent'anni un gruppo di ricerca nazionale e internazionale che si è occupato dei trovatori e abbiamo prodotto tanti risultati. Poi si sono stancati di vedere sempre studiare i trovatori e non ci hanno più finanziato, ma per fortuna c'è eh, l'Oasi catalana che eh, ci ha dato ospitalità e nuovo incoraggiamento a proseguire e devo dire che il battello di ricerca nel quale mi sono imbarcato anni fa e che ha come sua base operativa proprio Barcellona e non è un caso. Io mi permetto di ricordare ai più giovani che l'idea del corpus dei Troubadour è venuta a Bruxelles è arrivata da un catalano Ramon Aramon Serra che trovò Subito l'appoggio a livello internazionale di Aurelio Roncaglia e si divisero i compiti. A Ramon doveva dirigere l'edizione delle poesie trovadoriche. Roncaglia propose di affiancare ai testi, ecco qua si deve partire dai testi, quello che diceva ieri Vicenzo Bertrand, si deve partire dai testi, ma capirli, commentarli e farli capire e apprezzare dagli altri. E quindi la collana subsidia al corpus di Troubadours proprio voluta da Roncaglia e da Ramon. Due progetti che si coordinano e che hanno fatto tanta strada assieme e che speriamo che adesso possano eh, procedere ancora eh, con la guida di Meristelle Simo Torres e l'appoggio esterno per quanto posso io perché ho ereditato io la collana dei subsidia al Corpus Sedefrobados. E dicevo che in questi anni il battello di ricerca sul quale mi sono imbarcato ha fatto più volte rotta verso l'esteso, frastagliato e sinuoso arcipelago, ove diversi indizi mi hanno spinto a sospettare fossero situati nuclei generatori e propulsori di poesia in lingua doc, e dove sospettavo si potessero annidare cellule mitopoietiche e mitomimetiche eh, responsabili d'aver determinato o condizionato il taglio, il contenuto e il senso di una buona fetta dei prodotti lirici lasciati in velato retaggio. E potessero celarsi eh, smantellate e insiepate torricciole di fermentazione di idee, sollecitazioni, messaggi, modelli esistenziali e comportamentali, destinati a cerchie privilegiati di utenti e veicolati da componimenti formalmente ben strutturati, ma nella sostanza per molti aspetti ancora enigmatici e opachi. Negli ultimi tempi mi sono in particolare diretto verso quelle cumene femminili che vecchie, smaccatamente parziali, andanti e per fortuna oggi superate concezioni androcentriche hanno tenuto fuori dalla storia e ho tentato di infrangere per quanto possibile le barriere dei pregiudizi, dei volontari offuscamenti, degli esecrandi silenzi che hanno a lungo. Precluso l'avvistamento di tanti esponenti del gentil sesso, scelleratamente private di identità, di consistenza reale, di voci, quando invece parecchie spie suggeriscono che abbiano goduto di sufficiente emancipazione e di, e di prestigiosa considerazione. Ed abbiano avuto un peso e un ruolo di rilievo nel concepimento, nella formazione e nella divulgazione delle orditure rimiche rimaste. Inimmaginabili, queste orditure rimiche, queste e questi componimenti pervenutici, se si prescinde dal coinvolgimento attivo e dalla partecipazione feconda delle donne dell'epoca dotate di intendenza. E Giocanti un ruolo di primo piano nella vita sociale e culturale dell'epoca, negli eventi ludici e divertenti, nelle assemblee ricreative e festive, nel teatrino mondano che andava periodicamente in scena nelle dimore patrizie più raffinate e progredite e che aveva proprio nelle donne le, le registe, le organizzatrici. Ho cercato di trasformare ombre evanescenti in corpi concreti e reali, di ricostruire legami e rapporti intersoggettivi finora sfuggiti all'attenzione, di scrutare a fini euristici e ricomporre il tessuto, spesso logoro e scolorito, che sottende, sostiene e circonda i pezzi lirici sopravanzati. E devo dire che ho trovato proprio nello stimolo venutomi da Barcellona. E da me, Maristelle, un, uno stimolo e un'occasione per portare avanti ricerche che avevo intrapreso in decenni passati e che avevo abbandonato. E da tutto quello che è emerso in decenni di ricerca, devo dire che mi sono sempre più reso conto ogni anno che passava del ruolo fondamentale, non secondario, ma del ruolo fondamentale esercitato dalle donne eh, nella vita culturale dell'epoca. Le donne che mentre gli uomini si dedicavano alle armi, eh, ai tornei, eh, alle battaglie, agli interessi materiali, coltivavano invece Passioni spirituali, coltivavano l'alfabetizzazione e l'acculturazione propria e delle persone che stavano accanto a loro. E quindi un, la necessità di conoscere, non tanto il prodotto lirico trovadorico e i componimenti pervenutici, ma. Se esiste una letteratura è perché esiste una società progredita che favorisce eh, il nascere e l'affermarsi di una letteratura. E quindi il fine che io ho perseguito e che ancora perseguo è quello di conoscere meglio la realtà che ha determinato queste condizioni e questi prodotti e questi fiori. Non si può conoscere bene e capire e apprezzare la poesia trobadorica se non si conosce la humus in cui è nata, è attecchita eh, ed è fiorita. E devo dire che in questi miei eh, approfondimenti non potevo non tener conto, oltre che dei poeti, famosi per la loro inclinazione verso l'amore cortese, verso la finamor, anche di chi del tema amoroso si è interessato apparentemente, almeno in base a, ai reperti pervenuti, marginalmente, di un, un trovatore che passa per il poeta delle armi e della guerra come Bertrand de Born, che però ci ha lasciato ben sei componimenti di tema amoroso. E fra questi componimenti ce n'è uno, il più famoso, che è generalmente noto come quello della donna soisebuda. Della donna, cioè, immaginata, costruita idealmente prendendo in prestito qualità Esteriori e interiori che ravvisava in donne dell'epoca, in donne parlo sempre di domine, signore, perché bisogna pensare appunto che è una poesia d'élite, quella trovadoresca. Linda Patterson, e questo lo dico perché potrebbe essere utile ai membri del progetto, sta svolgendo un'indagine di natura sociologica dalla quale mi ha detto che emerge che il 70% dei trovatori è di origine signorile e io direi che forse si potrebbe arrivare anche all'80% perché è vero che c'è una promozione sociale e culturale e scolastica nel XII e nel XIII secolo, ma per potersi dedicare spensieratamente alla poesia bisogna avere una sicurezza economica, sociale, che mancava allora, però ecco il seme lanciato dai trovatori è stato poi raccolto in ambiente cittadino, ecco che eh, nella scuola di Tolosa Soprattutto il Gaisaber e successivamente anche in Italia, in ambiente cittadino, e il Dolce Stil Novo, la poesia siculo toscana possono fiorire e, ed essere coltivate non soltanto da membri dell'aristocrazia, ma anche da semplici cittadini. E Dante Alighieri insegna al riguardo. E allora dicevo che. Eh, lo spunto per immaginare e costruire il suo componimento eh, sul modello che aveva verosimilmente tratto dalla Invenzione di Cicerone venne eh, dove si parla. Si riferisce un aneddoto di un pittore eh, greco Zeusi che voleva raffigurare un modello di donna che potesse dare l'idea di venere prese a modello sei bellissime fanciulle di crotone e da ognuna trasse eh, l'idea lo spunto per il profilo del viso del corpo e, e via di seguito e secondo me eh, Bertrand de Bonn conobbe questo aneddoto riferito da Cicerone, è originalmente, perché bisogna pensare, non è un grande poeta, ma è un grande verseggiatore, un grande compositore. Lui veramente è una cosa eh, che colpisce. Componeva, e ne abbiamo le prove, almeno 6-7 poesie all'anno, cosa che è impensabile in tempi moderni e attuali e pur eh, svolgendo attività bellica e signorile e altro quindi aveva una facilità di rimica diciamo notevole e volle appunto prendere questo spunto e farlo proprio immaginando non più un'effigie ma una donna ideale che prendesse dalle nobili donne dell'epoca e della regione perché bisogna anche considerare questo che la poesia di Bertrand de Borno è rivolta a un editorio signorile soprattutto a Quitano per non dire limosino e quindi le donne eh, dotate di speciali virtù che lui propone all'attenzione e da cui vuole estrarre, attingere delle particolari qualità, sono tutte donne della zona in cui lui si muoveva e sono in fondo omaggi resi sia certamente alle donne eh, che proponeva a, ad esempio, sia omaggi ai mariti, ai fratelli. Ai parenti di queste donne così esaltate, perché quello che a lui interessava era avere l'appoggio, e non è un caso, per esempio, che si apra il componimento eh, di cui ci parliamo, eh, di cui parliamo, la Donna Poes eh, di Bertrand de Born, con l'esaltazione nelle prime due strofe delle figlie del visconte di Turenna. La Turenna era nel basso Limosino, ricordiamoci che Bertrand de Born era Limosino, anche se il Limosino allora era una regione molto più vasta che non oggigiorno e abbracciava l'attuale Dordogne e Charante e altri eh, dipartimenti attuali. E quindi bisogna cercare al di là della corteccia di vedere cosa c'è sotto. Quali sono i fini anche in queste poesie diciamo amorose? I fini politici, gli intenti pratici che non sono soltanto quelli di dare deport e di solaz, ma erano inseparabili e questi componimenti anche amorosi di Bertrand De Born dai riti mondani collettivi identitari servivano a stringere legami politici e di alleanza esistenti già nella pratica ma che si volevano rinforzare dalla necessità di evidenziarli addirittura e quasi di ostentarli agiva da mezzo di scambio Coesione, coagulo all'interno di un gruppo di riceventi che condividevano valori, visioni, ideali, modelli propri della consorteria a cui appartenevano. Non meno di altri testi, scopertamente propagandistici e promozionali, Donna Pois mirava a centrare obiettivi extraletterari, riproduceva rapporti di autorità e d'alleanza ben noti, ma che sembrava utile ribadire e afforzare si presentava agli intended horse come una sequenza tutt'altro che innocente e anodina. Dimostrava, senza ombre, senza ombre o equivoci, di, di essere un canto di servizio, percorso non tanto, da non tanto larvate connessioni fra sostanza adulatoria e fattualità bellico contrappositiva, animato da finalità... Autorappresentative di un mondo capace di annoverare ed esibire figure splendide e stupefacenti, silhouette femminili dotate di eccelse qualità, dietro le quali non riusciva difficile intravedere i maiores eh, maschili loro imparentati. Come dicevo, è estremamente significativo sotto questo profilo che nelle prime due posizioni ci siano. Belsembelisse, eh, eh, che era la prima eh, delle donne eh, della del casato di Turenne e della seconda, che era la donna Elisse. E perché si trova, secondo me? Al primo posto, questo omaggio alle due figlie del Visconti di Turenne, perché il Visconti di Turenne aveva raccolto e conglobato attorno a sé una quantità di piccoli feudatari della zona cui aveva concesso domini territoriali e privilegi signorili, che era un vecchio amico e tradizionale alleato di Bertrand, che aveva tutto l'interesse a stringere i rapporti con lui ed eleggerlo come portibandiera delle brigate cavalleresche. Smaniose di nuove possessioni e di vantaggi giurisdizionali. E non fortuita si rivela la circostanza che a conclusione della sfilata di eminenti per qualità esteriori ed interiori, gentildonne del tempo, si incontri in collocazione ancora una volta di rilievo con un'intera strofa a lei dedicata in applicazione del criterio combinatorio che le arti. Poetiche definivano a cerchio e a corona la primogenita designata con il segnal Belsegner del nobiluomo leader della coalizione autonomista limosina. Si manifesta fin troppo evidente l'intenzione del signore trovatore d'Altaforte di ingraziarsi con palese captazio benevolenze l'illustre visconte di Turenna, genitore di così straordinarie figlie e personalmente appassionato di lirica che non poteva non compiacersi di vedere ribadita, pure nella sfera mondana, estetica e culturale, la primazia in ambito politico e corporativo di cui godeva. E fra le schiere equestri, indisciplinate e indomabili, ondeggianti fra opposte fazioni e sempre battagliere, che mettevano a soccquadro le contrade sottoposte al nominale potere dei duchi d'Aquitania, spiccava poi Oliviero di Chalet, odierno dipartimento della Charente, membro della famiglia signorile di Castiglion e del gruppo di maggiorenti più vicini e legati al nostro. Non sorprende perciò trovare evocata come numero tre ed invocata a far dono del suo fascinoso collo e delle sue graziose mani per la formazione della donna ideale la Vescontal de Chalès, moglie dell'amico e sodale del signore trovatore. L'attenzione, l'attrazione e l'attrazione di Bertrand verso la più titolata nomenclatura del tempo e della regione e le velate motivazioni dei suoi omaggi e delle scelte dei personaggi cui direttamente o indirettamente erano indirizzati i sensi del suo apprezzamento e della sua ammirazione, trovano conferma nella menzione al principio della quinta cobbola di Audiarte. Di, mal di mala morte, esponente di un lignaggio per tradizione affiliato e federato alla Domus del Trovatore di Altaforte, sollecitata ad imprestare le sue grazie e la sua eleganza nel vestire nonché. Nella sesta strofe di Mels de Ben, cioè di Guiscarda di Belgioc, entrata nella potente e rispettatissima casa viscontile di Conborno per via del matrimonio con Arcimbaldo VI, invitata eh, Miels de Ben a cedere il suo. No cor presun è fatto oggetto di lodi con identico epiteto non soltanto dal medesimo Bertrand in altri suoi pezzi amorosi, ma pure da Arnaud Daniel e da Roselin Faedit. Il culmine tuttavia degli interessati ammiccamenti e delle trasversali lusinghe che il nostro escogitò e tradusse in pratica in Domna Poes si tocca all'inizio della sesta strofe, ove risulta Chiamata in causa e pregata di contribuire all'acconcia combinazione delle domnas, della donna Soisobuda, offrendo i suoi bei denti, il senso dell'ospitalità, il nobile rispondere al prossimo, una speciale signora, citata col semplice, ancorché preceduto dal titolo di rispetto, na, designativo battesimale Faidida. Certamente prespicuo e trasparente per i frequentatori delle aule gentilizie dell'epoca e della zona, in grado di afferrare e decifrare subito le, eh, le strizzatine d'occhio del trovatore, ma che solo di recente è stata raffigurata nell'omonima omo, nell sorella di Raimondo V di Tolosa, data in moglie quando era poco più che bambina a Umberto III, conte di Savoia è già separata dal marito nel 1157 e tornata eh, poco più eh, che signorina a frequentare i teatri mondani e le scene aristocratiche. E avversa, dopo la prima negativa esperienza a risposarsi, la Germana del Conte di Tolosa non, non rimase estranea alle inclinazioni e alle pratiche mondane e paraletterarie della dinastia d'appartenenza alle brillanti e festose riunioni patrizie e probabilmente non ci sono prove ma fu conosciuta personalmente da Bertrand de Born che era amico del fratello Raimondo V che lo aveva sollecitato a comporre quello che è il più antico dei componimenti di Bertrand De Born per Venoteci, un canto di guerra eh, contro Alfonso, ahimè, Alfonso II d'Aragona. E secondo me le stesse finalità di base segnalate a spiegazione delle preferenze personali e dell'evocazione femminile, ma in realtà, come dicevo prima, dinastico-familiari, fin qui presi in esame, sono da registrare come movente della collocazione e della menzione al quarto posto, di proposito prima non considerato nella rassegna miuliebre operata da Bertrand e de Borno, della dama Agnese di Roca Quart cui e domandato di consentire il prelevamento della sua magnifica e bionda chioma per allestire al meglio la figura della donna ideale. Chi si è finora occupato, da editore o da semplice studioso della lirica, arrivato ai versi 36 37, ha desolantemente. È immancabilmente asserito che l'identificazione della signora celebrata dal trovatore non è possibile né tentabile. Si tratta, secondo me, di un caso esemplare di accidia ed ingiustificata, inveterata rinunzia ad avvalersi degli strumenti storici disponibili. In effetti, l'affiguramento della nobildonna riesce e non da oggi, ma da già dai dati storiografici reperibili nelle opere del 6 e del 700, meno faticoso e meno ardo di quanto possa sulle prime apparire. A circa 40 km ad ovest di Limoges, già quasi sullo stesso parallelo geografico e a 3 km dai confini dell'odierno dipartimento della Charente, nell'altopiano delimitato dalle valli della Gorra e della Gren non lontano dalla strada romana che portava da Lione a Sente e che per tutto il Medioevo servì da asse primario di comunicazione e di colonizzazione, sorgeva già nei, già nei secoli precedenti il Mille il castello con l'imitrofo villaggio che Ademaro di Chaban chiamava in latino Roca Cavardi. Il nome del vecchio maniero dipendeva con ogni improbabilità dal fatto che esso si protendeva a forma di anfiteatro su uno spuntone di roccia lavica, pittorescamente situata sopra una profonda cavità, a strapiombo sulle sottostanti acque della Grenne, dando l'impressione di essere sospeso nell'aria e di poter precipitare da un momento all'altro. Originariamente, io sono stato a vederlo, è veramente qualcosa di impressionante e di pittoresco. Veramente. E vi invito, se avete tempo e voglia, di andarlo a visitare perché Bentadorn si richiama eh, per eh, la sua situazione, ma Roca e Coart non è da meno. Originariamente posto sotto la sovranità dei conti d'Angoulême, il fortilizio, assieme al feudo contiguo, passò agli inizi dell'undicesimo secolo nella giurisdizione dei Visconti di Limoges, essendo stato assegnato in dote a Eva, figlia di Guglielmo IV, convolata a nozze con il terzo genito di Geraldo V di Limoges, cioè con Americo, detto Otto Francus. Per, essere, per aver a lungo e gloriosamente combattuto nell'est del regno Capetingio contro i germani al fianco dei franchi. Aemerico assunse il titolo di visconte e diede così principio al sesto viscontato del Poitou, che pur rientrando nelle diocesi di Limoges si stendeva in prevalenza nel Perigot, con, ma arrivava a Lambiri, possedimenti del duca d'Aquitania e conti di Poitiers. Alla sua morte... Avvenuta nel 1036, gli successe Emerico II, che come il padre contrasse un ricco matrimonio sposando l'unica figlia d'erede di Fulcaldo, signore di Champagnac, ma fece una tragica fine nel 1049, assassinato di notte da un vicino nemico. Raccolsi bene i rettizi a Emerico III, che impalmò al Pais, discendente di una delle più antiche dinastie del Limosino, cui apparteneva tra l'altro Salignac e prese l'iniziativa questo Americo III di ricostruire con dimensioni molto più ampie di quelle anteriori l'imponente castello a Vito di cui conservò solo il Torrione vissuto fino al 1075 Americo III ebbe sei figli Quattro maschi e due femmine, alla più anziana delle quali fu imposto il nome di Agnese, ecco, divenne la prima del casato a portare questo distintivo onomastico. E mi permetto di aprire una parentesi. L'Agnese, eh, figlia di Emerico III, sposò Bernardo di Sivre, esponente di un nobile lignaggio del Limosino ed è da raffigurare. Ancora purtroppo i critici e gli studiosi della poesia di Guglielmo IX d'Aquitania non sono arrivati ad identificarla, ma secondo me è da raffigurare nell'omonima moglie di quell'Embernart, cui maliziosamente accenna il più antico trovatore noto, in Farai un verso e post-Misonelli, quando lepidamente riferisce di essere stato accolto nella signorile dimora di, di Nagnes. E Dener Messen, che scambiatolo per un pellegrino, in assenza dei rispettivi mariti, pensarono di profittare delle sue prestazioni sessuali nella convinzione che fosse muto. Il conte di Poitiers, duca d'Aquitania, aveva anche lui buone, ecco il sottofondo da cui nascono certi componimenti che sembrano solo intrattenimenti piacevoli, ma che nascondono risvolti politici, dinastici e eh, di alleanze e eh, di lignaggio. E il conte di Poitiers, duca d'Aquitania, aveva buoni motivi per esporre a pubblico ludibrio donna Agnese di Roca Coart e la di lei cognata Ermessenda, moglie di Il Degario, nel verso noi giunto chiamato Guarì di Champagnac, che di fatto gli contestavano il possesso di alcune terre nell'attuale dipartimento della Charente. La causa rappresaglia lirica del blasonato nobiluomo abile nell'inventare artefatti rimici, va, secondo me, vista interpretata e gustata così come la similare sequenza compagnò farò un verso che è convenenne nella prospettiva delle lotte feudali che travagliavano la regione a sud di Poitiers. Ma è una questione su cui mi soffermerò in altre sede. Al momento torno opportuno proseguire nella carrellata genealogica che qui interessa direttamente ed osservare che, eh, asceso nel corso del XII secolo il viscontato di Rocaquarte in potere politico, e in proprietà economiche. Dopo Perico III se ne accollò la guida a Emerico IV, che partecipò alla prima crociata al fianco di Goffredo di Buglione e di Goffredo di Lastur, distinguendosi nell'assedio di Gerusalemme e tornato in patria, condusse lunga e serena esistenza, esistenza spegnendosi nel 1130. Gli subentrarono prima il figlio Americo V che sull'esempio paterno intervenne alla seconda crociata e poi il nipote in linea retta Americo VI che contrasse matrimonio con Lucia di Perus della stirpe dei Carr, lignaggio tra i più antichi e illustri del Limosino, rinomato per le sostanze patrimoniali accumulate e moltiplicate nel tempo, tanto che in età eh, premoderna correva nella zona il detto se non posso essere re di Francia vorrei avere la ricchezza dei carri e... comunque non diversa fu la fortuna di Aemerico III nato verso il 1180 che nel 1205 facendo proprio le strategie nuziali degli avi prese in moglie Alice, figlia unica di Guglielmo, barone di Mortemar, signore de Aveglie, eh, Saint-Germain e di tante altre importanti località della regione africana. Conviene però fermarsi nella ricostruzione genealogica del ramo principale della schiatta di Rocaquart e notare. Che le branche secondarie collaterali della famiglia diedero vita ad un'ampia costellazione di signorie minori, più o meno strettamente collegate alla casa madre, e alla costante ricerca di sostegni politici ed economici, di privilegi, vantaggi e opportunità, che consentissero una dignitosa sussistenza, se non proprio una positiva emergenza, nel panorama gentilizio della regione. I vari ceppi trassero il contrassegno nomastico di distinzione dalla località, dal castello o dal feudo che erano riusciti ad ottenere e a conquistare e, pur mantenendo in genere la coscienza delle comuni radici, si comportarono secondo autonomi calcoli e inclinazioni clientelari in un quadro di fondo molto deteriorato per via dei conflitti dinastici che soprattutto nella seconda metà del cento travagliavano l'intero territorio equitano, in conseguenza delle gelosie e dei contrasti anche armati che opponevano e dilaceravano i membri della stirpe dominante dal 1154, quella dei plantageneti, dei potenti signori del nord, avvertiti e strani alle tradizioni e ai costumi meridionali, controllanti da colonialisti con violenze e intimidazioni un'area geografica che si estendeva a finibus Anglie usque ad Gallonam fenomenne specialmente dopo il 1179 anno in cui Riccardo fu investito del titolo di duca d'Aquitania il malcontento la resistenza le turbulenze e le rivolte dei baroni locali contro la governance del troppo autoritario ed accentratore toparca si accentuarono e concretizzarono in coalizioni militari e atti destabilizzanti. Che videro in, gran, in prima fila i conti d'Angoulême, della Marca, del Perigot, di Tolosa, di Lomagna, i visconti di Limoges, di Ventadorme, di Gomborne, di Turenna, Castiglione e di Rocacuart seguiti da un folto stuolo di piccoli fedotari, di mediocres, baldanzosi ed inquieti componenti delle bande equestri che imperversavano provocando rovine e panico. Il culmine degli attriti fu toccato nel 1181, quando, alla morte del conte Bulgrino III d'Angulem, il tirannico Cuor di Leone, mirando a gestire direttamente i, vastiss i vastissimi possedimenti e le notevoli entrate pecuniarie del defunto nobiluomo, prese unilateralmente sotto la propria tutela l'orfana figlia del d'erede Matilde, ancora minorenne, suscitando lo sdegno e la reazione bellica degli zii della fanciulla, Ademaro e Guglielmo, che godendo d'alto prestigio trovarono l'appoggio, non sono pettegolezzi questi, sono fatti storici che servono a illuminare eh, la realtà, lo sfondo in cui maturarono i componimenti. Non mi voglio dilungare, anche perché il tempo corre, e sembrava veramente che tutte le forze del mondo stessero confluendo verso Absalon, come scrisse Walter Mapp nel suo Denugis Curialum. E che gli alleati dovessero da un momento all'altro abbattere lo strapotere dell'odiato duca d'Aquitania. Ma all'improvviso, nella primavera del 1183, il re giovane, che aveva eletto la sua base d'azione proprio a Limoges, mentre stava recandosi in pellegrinaggio a Rocamadur, fu colpito da violenti attacchi di dissenteria e febbre, che lo portarono nel giro di pochi giorni a cedere al fato e a rendere l'anima a Dio. Lo shock fu enorme fra i partecipanti alla Lega feudale che immediatamente si sciolse, lasciando come principali bersagli della vendetta di Riccardo i due conti superstiti d'Angoulême e il loro cognato Ademaro di Limoges, nonché i loro più prossimi satelliti, fra cui appunto Bertrand de Borno. E fra questi, assieme a Bertrand c'era il visconte di Roca-Coart, che per la sua posizione roca Quarta, posizione a metà strada fra Angoulême e Limoges, era diventata area logistica di riferimento e centro operativo dei nemici del Cuor di Leone. È utile a questo punto compiere un altro passo indietro e ricordare che il già menzionato visconte Americo V sposò intorno a al 1168, Margherita, figlia di Ademaro V di Limoges e di Sara di Cornovaglia, mettendo al mondo due rampolli, Aimerico VI e Agnese, Agnese di Rocacuart. Costei, presumibilmente secondogenita, dovette attraversare una fanciullezza non facile per via, per via della prematura scomparsa del padre. E dell'abbandono del focolare domestico da parte della madre che rimasta vedova, non tardò a unirsi per la seconda volta in matrimonio verso il 1180 con Elia VII Conte di Barriò. Agnese crebbe nel Castello A Vito accanto al fratello Americo, in una humus impregnata di cultura e di sensibilità verso la poesia in volgare. Ed era probabilmente poco più che tredicenne. Quando, nella primavera del 1183, perché il complimento che ci interessa fu composto appunto nel 1183, staccatosi ormai eh, Bertrand Del Bono da Enrico II, da Riccardo e da Matilde, con cui aveva trascorso in Normandia ad Argentan le festività di fine anno 1182, aggregatosi è più al carro del Re Giovane di Goffredo d'Angiò e dei Baroni Meridionali. Mentre soffiava più forte che mai il vento della rivolta per la giustizia e l'autonomia meridionale, appariva necessario stringere le fila dei congiurati. E pensò appunto di imbastire Domna Puoisse in un canto avente funzione non soltanto dilettevole e ludica, bensì pure connettiva e coesiva. Tra i membri del gruppo che si opponeva alle forze dell'establishment, destinato ad un, edito, ad un itorio, sintonico di parte, con un tema rivelandosi nient'altro che un pretesto per coinvolgere e relare quasi autarchicamente tra loro i casati d'appartenenza delle esponenti del gentil sesso chiamati in causa. Credo che nell'assembramento delle qualità estratte e raccolte dalle più ragguardevoli nobili donne dell'area aquitana per formare la donna Soisebuda, non si è azzardato intravedere in filigrana e per metonimia l'associazione e il sinalagmatico congiungimento delle potestà politiche e militari avverse ai soverchiamenti imperiosi ed oppressivi Riccardo Cordileone. Ed Enrico II. Convengo che l'andare in cerca di date e di dati, di indizi per scoprire la vera identità delle persone portate alla ribalta e soffermarsi, e soffermarsi sui sintomi o sui segnali situazionali, sulle circostanze di composizione del recitativo a noi giunto, può sembrare molto riduttivo nei confronti di una poesia che potrà parere più o meno bella, ma è di certo fuori dell'ordinaria. È tuttavia mia ferma convinzione che i pezzi noti di Bertrand trovino la loro ispirazione, la ragione del loro esistere e il loro obiettivo al di fuori della letteratura, che la ficti poetica che si discute risenta in maniera determinante, e più che in altri casi, del sistema storico, ideologico e culturale che agiva da sfondo che l'accertamento delle figure e dei colores non possa essere staccato dal riconoscimento del rapporto intercorrente tra verba e res, che le informazioni sulle attitudini mentali, psicologiche ed estetiche, sulle aspettative, sui gusti, sull'ethos, sulle possibili influenze esercitate dai destinatari primari dell'opera presi in esame aiutino ad affermare il legame fra produzione lirica e realtà sociale, a penetrare e comprendere le concezioni, le norme e i condizionamenti serpeggianti tra la comunità curtense e che hanno improntato l'organismo rimico e musicale, a perspicere finem, a captare e cogliere il senso, lo statuto e il valore di un'intramatura lasciata a svigorirsi, e ad, avvizzir, e ad avvizzire nella penombra dei secoli, con un grave pregiudizio della sua intrinseca vocazione mediatica, dialogica e relazionale. Mi sembra insomma appropriato e confacevole anche al nostro caso il dettame di Oscar Wilde: The only duty we owe to history is to rewrite it. Ma. Riscrivendo la storia, mi pare utile, oggi più che mai, aggiungere, rimarcare e raccomandare che l'intendimento primario debba essere quello di arrivare finalmente alla demarginalizzazione della donna nella storiografia e nella letteratura. Obiettivo che gli studiosi ben pensanti stanno in vero perseguendo da alcuni decenni. ma che non si può dire ancora compiuta e di cui il presente colloquio rappresenta un ulteriore e importante passo in avanti. Grazie. Molt bé, doncs donem les gràcies al professor Guida per aquesta densíssima i erudita reconstrucció de tot el complex teixit sociopolític que hi ha al de sota d'aquests fragments de dones que eh, configuren eh, la dona soy sebuda de Bernat de, de Bertran de Born. No deixem les anem una mica fora de temps, deixem les preguntes per al final o els comentaris i passo ràpidament la paraula a Miguel García Fernández, que és llicenciat en Història i màster en Estudis Medievals Europeus eh, per la Universitat de Santiago de Compostela i membre de la, de la part gallega de l'equip del subprojecte 2. al eh, seu currículum hasta a la web del proyecto que vais a mostrar ahí y di yo para hastaviarme a mes de moras ya que nem fuera de temps y pasar rápidamente la parábola gracias buenos días en primer lugar quiero agradecer a, a la organización la oportunidad para presentar aquí lo que van a ser algunas reflexiones algunos avances realizados en los últimos años y eh, que quiero eh, insistir sobre todo en que en las últimas dos décadas eh, es notable lo que ya sabemos sobre la participación activa de las mujeres en el entorno, sobre todo de la lírica gallego-portuguesa. Eh, voy a aprovechar que estamos en un foro de romanistas y a los historiadores, y soy historiador de formación. Muchas veces no es fácil que se nos permita hablar en nuestra lengua, entonces voy a pasarme al gallego, aunque tienen la presentación básicamente en, en lengua castela. Eh, Eh, sen dúbida, o estudo das mulleres e a lírica trovadoresca galego-portuguesa, como pasa tamén noutros espazos eh, románicos, é un ámbito que eu creo moi propicio para investigacións de tipo interdisciplinar. Creo que a colaboración entre historiadores e filólogos pode ser moi proveitoso. Tamén entre historiadores da arte. Un dos principais resultados nos últimos anos é precisamente esa monografía que o grupo eh, galego, basicamente, deste, deste proxecto eh, sacou recentemente a finais do ano 2023. Eh, creo que é importante destacar que eh nas eh, cantigas galego-portuguesas aparecen mencionadas e representadas unha serie de mulleres que se moven por unha parte entre unha eh, feminidade ficcional, é dicir son mulleres modelos de muller máis ou menos abstractos, e incluso hai outras mulleres que non sabemos se teñen un referente histórico porque simplemente aparecen mencionadas, pero o millor existe o que pasa que a distancia temporal que hai desde a composición ao día de hoxe, fainos perder estes referentes, veremos algún caso de hipótese para solucionar esto, e pois hai unha feminidade estrictamente histórica, é dicir, unhas mulleres eh, citadas polos seus nomes que aparecen nesta lírica, e unha serie de, de, de mulleres que tamén están en torno a este fenómeno trovadoresco, son estas mecenas, protectoras, etc. Reflexionaremos sobre o tema da non-autoría eh, feminina. Ademais disto, de mulleres ficcionais e mulleres históricas, quero insistir tamén no tema da voz, porque me parece fundamental os avances nos últimos anos para intentar de recuperar as voces de mulleres. É posible recuperar as voces destas mulleres medievais, sobre todo cando a escritura está dominada polos, polos homes. Este é un dos grandes interrogantes e desafíos que temos nos últimos anos. Creo que aquí tamén é interesante destacar que hai voces ficcionales puramente, é dicir, a voz, o, o escritor masculina recrea unha voz femenina, pero eu creo que se move nun ámbito de verosimilitude que cabe imaginar cando estamos nestas cantigas de amor de amigo que nos reflicten escenas moi cotías, Acaso non escoitarían as súas nais, irmáns, cónxuxes, etc. neste contexto? Son voces que eu creo que se moven nesta, nesta esfera da verosimilitude. E pois hai voces estrictamente históricas, que posiblemente non as temos na cantiga, pero as mulleres que participaron, que están representadas ou citadas na nosa lírica, tiveron voz propia. E sobre esas voces das mulleres que están vinculadas ao fenómeno trovadores co galego portugués, as que me interesa recuperar como historiador en as que fixemos importantes avances. Polo tanto, o objetivo aquí é basicamente reflexionar iso. Avances, posibilidades e tamén límites. Algús problemas que se nos plantean sobre todo isto. Quero partir, eh, todo o que vedes, aquí vou partir dun traballo do eh, profesor, dunha figura tan referencial como é Giuseppe Tavani. Tavani no 2003 presentou unha comunicación publicada en italiano no 2005 e en galego no 2017 no que reflexionaba sobre o papel das mulleres na lírica hispánica. O balance que fai é que, primeiro, considera que é difícil e árduo determinar se hai unha función activa ou pasiva das mulleres nesta, nesta lírica. E contrastaba o caso peninsular co que pasaba alén dos Pirineos, onde destacaba, sobre todo, que noutras áreas as mulleres participaron activamente como autoras e patronas, casos habituais que se falaba Leonor da Aquitania e que xa falamos algúns. Isto existe e é o modelo no que moitas veces nos comparamos. Claro, os estudos comparados están moi ben, pero temos teñen ás veces os seus problemas porque as realidades sociais e históricas son un tanto diferentes. Tamén hai que ter en conta unha cousa, el mesmo recoñece que hai certa indefinición en torno a algunás destas mulleres, indefinición histórica. E o propio caso de Leonor da Aquitania, por incitar un pouco a polémica, desde o meu punto de vista e, e, e varios Actualmente están destacando que está quizá un pouco sobredimensionado. Destaca que eh, Enrique II ten un protagonismo activo e a documentación tampouco nos eh, permite insistir como que é a figura máis fundamental no patrocinio desta lírica. Por lo tanto, temos que movernos en quizá non, non, non estar tanto nos excesos positivos ou negativos respecto dunhas a, a outras. Pero vexamos que o que eh, di o profesor Tabani que cale a óptica sobre o papel das mulleres na lírica nese momento. No ano eh, 2003, como dicía, aínda que se publica no 2007. Para que vexamos o contraste, que é o que me interesa, ver os avances nos últimos anos. Considera que só algunhas mulleres da nobreza, isto é certo, e non todas teñen acceso á cultura. É verdad, non podemos perder a perspectiva de que a cultura non é algo masificada. As tasas de analfabetización son mayoritarias no conxunto da sociedade medieval. E dentro das élites non todo o mundo ten capacidade de lectura e de escritura, que son dúas habilidades que se ensinan de forma diferente no contexto medieval. Pero advírtese, e as mulleres eh, eh, cinguiríanse a literatura casi exclusivamente dos libros de horas, vidas de santos, evanxos, etc. Esta idea de que as mulleres están ligadas sobre todo a posesión de libros religiosos. Que pasa? Os estudos de bibliotecas femeninas que nos levan máis ao baixo medievo, empezan a demostrar que non. Se xa por un proceso de aluvión, de acumulación de outras obras, etc., as bibliotecas femeninas son moito máis amplas e non só son de libros religiosos sobre dimensión de libro religiosos, por qué? Moitas veces documentámonos cando fan unha doazón un mosteiro. Que libros van a donar? Mayoritariamente os libros e píos, mientras que outro tipo de libros eh, transmitiríanse dentro da propia familia. Por lo tanto, isto hai que cuestionálo. Tamén se fala de que poucas damas eh, eh, nobres asistirían as exhibicións dos xograres e que incluso os espectáculos máis atribidos serían para un auditorio masculino. Claro, este tipo de afirmacións creo que son prexuizos do imaginario que levamos arrastrado moito tempo, en parte polo propio imaginario de división de roles masculino e femenino que se xenera e que se promulga na Idade Media, pero en realidad non hai probas que sosteñan isto e pareceme realmente complicado que agora ven unha escena trovadoresca eh, máis obscena as damas que saian porque non poden escoitar isto. Creo que non é nin realista nin nada. Polo tanto temos que empezar a cambiar esa concepción destas cortes medievais e, ter e, e dividir o que son prexuizos de xénero que incluso nos aplicamos a investigación des respecto do que está documentado ou incluso que verosímil. E ademais outro tipo de expresión é que as mulleres prácticamente vivirían en xineceos, e dicir rodeados de mulleres ou, ou nos conventos, sen contactos co o mundo exterior. Isto imos demostrar que absolutamente as investigacións históricas, os que nos dedicamos á historia das mulleres, é totalmente o contrario. As mulleres saen, as mulleres divírtense, non só saen a misa, as celebracións religiosas, saen a diversos espazos. As mulleres ten unha espacialidade múltiple na, na Idade Media respecto ao papel das mulleres nas cortes, porque, claro, estes fenómenos trovadorescos son fenómenos cortesán señoriais, estrictamente, a corte o espazo de creación e, sobre todo, onde, se, onde eh, ten lugar a performance trovadoresca. Claro, aquí falabas de que é certo que as mulleres hispánicas teñen prerrogativas administrativas, pero sempre en común, case sempre en común co marido, este é un pouco matizable, eh, porque veremos moitas mulleres xestionando individualmente o seu patrimonio, enfrontándose incluso cando consideran que os maridos eh, mal as súas eh, propiedades. E, ademais, eh, falasenos dunha excepción de Mayor Afonso, que precisamente é unha corte de aquí mos falar, e que temos aquí unha das grandes especialistas na corte de Mayor Afonso, eh, que é Inxara eh, Fratesqui Vieira. Eh, dicíanos, ademais, que non hai cuestionaba o profesor Giuseppe de que é un caso excepcional, aquí volvemos a unha cuestión fundamental. Habitualmente, eh, cando se documenta unha muller que nos chama a atención dicimos é unha muller excepcional, pero o problema é que imos documentando moitas, todas son excepcionais, o mellor o paradigma da excepcionalidade feminina é un dos grandes retos a eliminar na historiografía. Hai demasiadas excepcionalidades, quizá é a norma o protagonismo activo das, das mulleres. E insistese nos en que non sabían ler, non sabían escribir persoalmente os documentos, etc. Acaso os homes, acaso moitos destes cabaleiros escribían eles manualmente os seus documentos administrativos? Non, seguían utilizando notarios e clérigos, polo tanto o que vemos como unha IVA para as mulleres non o vemos como unha IVA para os varóns, temos que repensar todo todo isto. Polo tanto, protagonismo feminino, quero que a esa altura de principios dos 2000 falaba eh, Tabani, non habería para el protagonismo activo, é certo que non habería autoras, non hai protagonismo activo, todas son protagonismo pasivo, é dicir aparecen mulleres representadas. Claro, desde esta óptica eu eh, creo que hoxe, no 2024, hai que revisar. Eu sempre digo que vou adoptar unha postura de optimismo moderado. É dicir, non podemos dicir que todo era maravilloso, que hai igualdade entre homens e mulleres, porque non é certo, é dicir, os condicionantes de xénero están, pero hai que ponderar, hai que eh, establecer un, un análise un pouco máis Eh, profunda. Entón, temos que repensar que é o protagonismo feminino. É certo que hai un protagonismo ficcional nos que utilizan estas figuras femininas, pero que me parece fundamental, dentro desa escritura masculina no que se recrea un protagonismo feminino, hai casos nos que se reconstruí unha voz feminina, que de algún modo é nesa sociedade, enténdese que existe unha voz feminina que interactúa co resto das xentes. Por lo tanto, dentro desa función literaria pasiva, creo que se está recoñecendo unha protagonismo eh social activo. Son indicios indirectos, pero que creo que aí eh, están e que hai que hay que repensar. E por lo tanto, aí eh, pois tamén se fixeron numerosos avances nun segundo ámbito, é dicir no contexto do fenómeno trovadoresco, as mulleres teñen un unha agency, unha iniciativa, unha actuación moi grande, e digo aquí, as mulleres consumen, é dicir dentro destes produtos culturais as mulleres son parte dese público receptor están familiarizadas. Utiliza este termo familiarizado, aí ao final, porque precisamente moitas destas mulleres son familiares de todos estes trovadores. Acaso iban estar illadas cando o teu irmán, o teu cónxuxe, o teu pai son trovadores? E realmente, desde o meu punto de vista, pouco verosímil este, este ámbito. Indo un pouco a casos eh, concretos, eh, eh se si analizamos un pouco as referencias ás mulleres mencionados Eh, na, nas mulleres imos tomar en dous proxectos eh, nos que se fixeron glosarios ou repertorios eh, antroponímicos mientras non avanzamos na configuración dunha nova base de datos e vemos que As mulleres é certamente que non están equilibradas cos varóns, non hai un 50% de eh, mencións masculinas e mencións femininas, é certo, senón que a distorsión suele ser de un 30% a un 25% mencións femininas e o resto masculinas. Pero son cifras importantes. De feito, nos meus traballos, eh, na miña A memoria de licenciatura sobre o, o, os testamentos femininos na Galicia medieval as cifras de outorgamento feminino eran máis ou menos dun 30% outorgantes mulleres. Polo tanto vemos que polo menos un tercio, un cuarto etc. hai un protagonismo e hai unhas mulleres que están moi presentes eh, en, todos, en todos os, os ámbitos. Creo que é importante, polo tanto, neste, eh, nesta dinámica de interdisciplinaridade que, que quero defender e insistir, porque xa se está practicando, é dicir, temos que moitas veces traballar con hipótesis. E isto non é malo. Podemos errar a investigación é un proceso que, igual que en ciencias, se van demostrando ou non. Polo tanto, hai que arriscarse algunhas destas. E, pois, tamén hai que recoñecer que hai de moitas destas mulleres mencionadas que non sabemos nada e, posiblemente, nunca saberemos nada. Pero a mención feminina está aí. Eu creo que este é o que hai que, que Que diferenciar, eh sen ser ningún tipo de de frustración. E gustaríame que reflexionemos nesta relectura de xénero sobre interpretamos por igual cando atopamos unha referencia masculina a unha referencia feminina. Eh Tabani cuestionaba que só había unha referencia a Cas dona Maior, Naide a evocaba, pero que hai unha referencia tamén a Cas a casa de D. Rodrigo, que é o seu marido. Claro, aí recoñecemos que o seu marido era o gran axente da corte señorial, pero da muller duvidamos se é un non protagonista. Claro, non estamos utilizando o mesmo, o mesmo análise, simplemente porque temos esa concepción de que as mulleres non foron axentes activas neste, neste ámbito. E, polo tanto, creo que todo isto está operando. Va, e... eh, Simplemente, moi rapidamente, eh, sinalar algúns casos. O caso máis traballado, precisamente pola profesora Vieira, é o de Cas Dona Mayor, que aparece nunha rúbrica, no que é certo que non ten un papel a xente, senón que recrease unha escena que ten lugar na casa desta muller. Que me parece fundamental? O nomeamento da casa señorial por esta muller, porque quere dicir que a cabeza desa casa, o referente que está utilizando quen escriba a rúbrica, é dunha muller. E claro, Isto eh, ten pura, eh, pura lógica. Falábase antes, é dicir, mientras os homes están, yo seu marido tivo un protagonismo moi evidente nas campañas do sur, quen permanece na casa señorial? Quen xestiona gran parte dese patrimonio? A muller. Polo tanto, é normal que na casa de tal señora estén pasando cousas. Claro, é un xineceo, é un ámbito apartado, estas mulleres só están na casa, encerradas, etc. Pois claro, a documentación notarial demostranos que en absoluto. É dicir, dona maior, por exemplo, aparece co marido en numerosas compras, de feito, ten un personal da casa que se nombra por ela, hai un notario de dona maior, hai un mordomo de dona maior, e incluso cando a filla dun trovador fai unha venda este matrimonio, que o fai Os dous membros do matrimonio, porque na sociedade medieval non é só o home que encabeza, e que, pensemos, estes estudos de rexinalidade actuais están nos avanzando moito, ou con, con unha, eh, é dicir, a parella rexa, a parella señorial, funciona como unha unidade, é o matrimonio. E quen recibe esa filla dun trovador, outorga unha venta a este matrimonio e dice que a recibiron, recibí pistes eh, me in vestra casa, na casa dos dous, a casa de dona maior é unha casa eh, conxugal e ten unha importancia fundamental no fenómeno trovadoresco non só nesa, nesa, rúbrica. Hai outra casa femenina, que é unha de dona Constanza, que os investigacións tamén da profesora eh, Yara de Souto Cabo eh, demostraron e eh, identificaron a cunha Constanza Martins de, de Orcellón. Volvo a insistir, que me interesa de esto, más allá das identificacións históricas, que son mulleres que cando consultamos outro tipo de fontes, é dicir as non literarias, vemos que é importante, é dicir, vemos que antes de casar o, o está xestionando a herdanza da súa nai unha muller propietaria que lle transmite ben as fillas, está xestionando a súa herdanza co seu irmán, chegan a acordos. Cando casa, xestiona co marido. E despois sabemos, o que pasa é que non conservamos o documento, que hai un testamento desta muller onde beneficia pois o irmán, a familia, etc. É dicir, mulleres que distribúen a existencia de testamentos femeninos é fundamental, porque como teño defendido noutros traballos, ainda que hai unha escritura masculina do testamento, un notario, de un varón, o que temos basicamente é que o que recolle é unha voz femenina. E os testamentos é, eu, eh, fulanita de tal, dispoño. E ela distribúe como quere os seus bens. E hai unha terceira casa, que traballou eh, o profesor Xos Antonio Souto Cabo, que é a casa da infanta, que se referiría a unha infanta, infanta Sancho Alfonso, que non é unha infanta máis dunha corte. Se si analizamos que en este personaxe histórico vemos que esta infanta é referente na casa rexa, porque nese momento seu pai disolvera so matrimonio dous matrimonios dele, e polo tanto son as súas fillas as que el mesmo quere que E sexan herdeiras do trono de, de, de León. Finalmente, certo que non se vai consolidar, esta e eh, a súa irmá van ser apartadas eh, tras eh, o triunfo de Fernando III. Interesante desta muller que hai prácticamente moi pouca documentación. Temos algunha e incluso nun tumbo eh, medieval da Catedral de Santiago hai referencia ao seu selo. Estas mulleres utilizan selo, que é un elemento de cultura, un elemento patrimonial que sirve para validar un documento e que reflicte unha imaxe de poder importante. Tiña un selo, ademais, que se nos describe no documento dun traslado, ademais, utilizando unha referencia a salmos, etc. É dicir, teñen, outorgan documentos, teñen voz propia, teñen signos de validación persoais, polo tanto, son absolutas mulleres eh, con poder. Claro, no ámbito rexio, incluso na lírica galego-portuguesa, hai dúas referencias a mulleres que vou pasar moi rapidamente, pero que refliten dous modelos de rexinalidade diferentes. E, e parece interesante por como aparecen nas voces trovadorescas. Por un lado, ese planto a dona, a dona Beatriz moi positivo, ela ao fin e ao cabo representa esa voz de mediadora, unha voz silenciosa, a consorte, poderíamos dicir, perfecta de Fernando III, mentre que na lírica galego-portuguesa si hai un certo ataque, hai unha crítica por un unha suposta relación cun dos seus fillastros a Juana de Pontier que Juana de Pontier enfrontous a Alfonso X por temas de herdanza, foi unha muller activa nesas dinámicas e finalmente marchou para, para Francia, onde seguiu outorgando moita documentación, incluso nomeándose, eh, como aparece por aí, eh, pola gracia de Deus, raíña de, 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 de Castela. Eh... No ámbito das señoras, máis alá de ser referentes en casas, etc., e hai mencións explícitas nas cantigas a mulleres da aristocracia que son facilmente identificables. Hai unha Guiomar Afonso Gata, máis claro e imposible, é dicir, aquí non se oculta para nada que en este, este referente. Pero é interesante tamén que nas dúas mencións que hai a Guiomar Afonso, unha delas faise incluso en estilo directo, que é moi interesante, e usou Guiomar Afonso, que me parece ese secos de voces femeninas de reivindicarse a sí misma. Podía reivindicarse a sí misma porque pertence a gran nobreza e cortesana e portuguesa, sospeitas se si se sería incluso Barragá eh, do, do rei Alfonso III de, de Portugal porque recibiu propiedades ela sola, é dicir, como estas mulleres iban estar apartadas, silenciosas nas súas casas, cando teñen unha relación case de tú a tú ou incluso persoal con estes, estes monarcas e pois vémola en moitísima máis documentación como coutorgantes eh, co eh, xurídicas Alfonso X tamén cita un, nunha cantiga un tanto complexa de interpretar dous nomes femininos, unha Emilia É Sancha Fernández. Ela foi identificada no seu momento por Lapa xa indicaba que sería a muller dun pertigueiro, dun cargo importante da nobreza galega da familia dos dos Castro. É interesante destacar que até agora é certo que Sancha Fernández só temos unha mención nos libros de dinaxia xa morrería moza e polo tanto é unha voz silenciosa, sobre todo porque As mulleres que non casan na sociedade medieval moitas veces non teñen un protagonismo administrativo tan activo e, polo tanto, pasan desapercibidas. Pero a súa nai, que a toda agora sempre se insiste, bueno, pois é a muller dun pertigueiro de Galicia, vale, e consorte. Ata aquí, pois ven, supoñemos que tería protagonismo ou non, non hai moita documentación. Pero estudos recentes que, que me permitiron comprobar que esta muller, Emilia Íñigue de Mendoza, que ademais era irmá do que foi unha concubina do monarca leonés, chegou a Galicia e unha vez viúva vai xestionar as patrimonialidades temporais, é dicir, o, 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 o patrimonio dun mosteiro feminino cisterciense. É dicir, en Galicia é un caso excepcional que Ferreira de, de Pantón e non vai haber abadesas hasta século XIV e quen se encarga de xestión do patrimonio vai ser unha laica, que vai ser esta milia que cantaba Alfonso X. Entón, ela fai toda a xestión, co convento, pero que en encabeza a administración este fenómeno das dómina dos mosteiros vai ser esta dona, dona Milia, que ademais tamén aparece documentado nun manuscrito do siglo XVI que recolle un documento que de momento original non din localizado como tenente xunto co seu fillo. Por lo tanto, aínda que Mariña Bermúdez aquí presente é máis especialista nisto, vemos que as mulleres teñen o exercicio de tenentes, representan o poder público en nome do rei nun territorio e eh, en concreto, por lo tanto, estas mulleres non tiñan voz na sociedade medieval, estaban illadas en absoluto o tema dos raptos. Na lírica galego-portuguesa aparecen os raptos. E claro, as interpretacións dos raptos facémolas sempre desde o presente de que negativo. É dicir, claro, pobre desta muller que a fonon raptar, etc. Pero non hai que olvidar que moitos raptos foron utilizados precisamente como xustificación despois para, para que a familia tuvese que aceptar un matrimonio. Polo tanto, en realidad, non estarían acordados unha parte destes raptos entre o raptor e a raptada creo que no fondo hai que, hay que plantearse isto eh, con, con claridade. El Viranes eh, da Maia, por exemplo, casa con trovador, sempre se fala como o trovador, un briteiros, ascende socialmente por este matrimonio. Pero claro, hai que pensar de, non tería resistencia a Selvira da súa familia para aceptar un matrimonio hipogámico? Por suposto, eu creo que esa interpretación é igualmente válida que a inversa. Por iso, o trovador a quen critica é a familia da noiva que non actuase non sei que pero no fondo o único que está pasando é consolidase un rapto que o millor de forma non se autorizaba e pasa o mesmo tamén cunha codorniz que estaría nesa casa de don Rodrigo eh, tal xa estivera casada é unha viúva que non nos di e creo que é unha interpretación igualmente válida que unha vez viúva queres casar con quen queirase, e, polo tanto, é eh, o que acordase unha especie de rapto. É dicir, os raptos non sempre implican unha victimización ou non temos que facer sempre unha victimización feminino. Hai outros casos de, de mulleres concretas nas que non me vou deter, simplemente que non hai só mulleres aristocráticas laicas, senón tamén hai religiosas. E os avances nos últimos tempos tiveron que ver, por exemplo, con esta cantiga que cita unha Dordia Xil e unha Guiomar. Na no tese de doutoramento de, de Luís Repá, sobre o cister feminino, eh, basicamente recuperou algúns documentos que permiten ofrecer unha nova cronoloxía sobre, sobre esta cantiga, eh, etc. Que me interesa aquí destacar máis alá deses avances identificativos? Que estas monxas, mulleres, polo tanto, que están no convento, que viamos, é dicir, unhas no xineceo e outras no convento e lladas no mundo, entrar en religión non implicaba bloquear as conexións co mundo. O contrario, os muros monásticos son sumamente permeables, as familias entran, moitos parentes ingresan no mosteiro atraídos porque hai mulleres neles e a concesión de determinadas propiedades otórgase favorablemente a estas abadesas. Ya hai mulleres destas eh, que chegan a acordos de reparto de propiedades. Aquí temos, por exemplo, incluso cando eh, o documento eh, recuperado por Luis Repa que permite datar ben a cantiga, pero que é o interesante, é un documento no que ego, domna, dordia e gidi, é dicir, esta muller vai tomar unha serie de decisións de distribuir os seus bens como ela queira. Bens que, por certo, están en Galicia, en León, en Portugal, por todo o territorio, son grandes damas poderosas e distribúe como ela vai querer, con ese ego. É certo que esta escritura é notarial, é un home, pero quen manda escribir isto? Quen é a facedora no fondo desta escritura. Son absolutamente eh, mulleres. Ya outra muller mencionada nesa cantiga, unha dor de Agil, eh, tamén a vemos activamente. Aquí vemos algúns documentos, outorga ventas por seus irmáns, estando incluso en religión, e vai outorgar incluso eh, o seu testamento eh, despois de que accede, basicamente, a ser eh, abadesa. Eh, Como oímos xa eh, un pouco mal de, de tempo, simplemente insistir en que non só hai avances, tamén hai problemas e hai retos aínda que resolver. Hai retos que, como digo, eu creo que son irresolubles. É dicir, Alguns nomes, eh, por exemplo, pasa eh, co tema das, das soldadeiras Que disto nos falará eh, Tania Vázquez eh, despois, Pero moitas, moitos destes nomes a, ás soldadeiras etc., Eu creo que posiblemente non imos poder profundizar moito nestas identidades E ademais son onomásticas moi comuns Unha María e Anes Hai 50 María e Anes na, na documentación E pois hai identidades femininas sin nombre É dicir, hai identidades que se poden agochar detrás destas estar señoras, destas referencias, e que despois o millor podemos buscar algunha identificación. Avances neste sentido, Ángela Correia, unha cantiga da ama, que leva, bueno, eh, sería un pouco máis longo explicar, pero levaría a identificálo cunha dona Urraca eh, Gutiérrez, unha señora importante na corte que chegou a ser ama pero xa tempo despois, casualmente, do, do, dun dos monarcas. E eh, teríamos algún, algún, outro, algún outro caso. Só so, un un caso eh final que me parece fundamental, o tema de María Pérez Valteira, que é o dos máis eh coñecidos. Para min eh considero que un dos grandes retos eh, eh, son escéptico con ter feito avances notables nos últimos anos, a que a que ven isto a finais do século XIX, Andrés Martínez Salazar lanza a súa famosa hipótese de que esta María Pérez Abalteira sería a que está presente nese documento que vemos onde se cita unha dona María Pérez, muller da aristocracia, chega un acorde, etc. Evidentemente, eu creo que hai aí unha cuestión, María Pérez, que é unha nomástica máis común e imposible, Pepito, eh, xa está, e despois un elemento, ela é cruzada, Evidentemente no ciclo da Cruzada e identificación con Malteira isto levou a evidentemente esta María Pérez xa isto. Pero este documento ten bastantes eh, problemas, en parte porque Martínez Salazar nese mesmo artigo eh, fala nos dun irmán dun eh, Martín Pérez e danos unha serie de referencias documentais que cando agora mesmo as localizamos no Arquivo do Reino de Galicia, vemos que teñen un problema importante, lle que non foi descontada a era hispánica. Polo tanto, son 38 anos antes. Isto descoloca absolutamente as cronologías. Polo tanto, foi unha hipótese ben argumentada, pero que empeza a fallar. Temos que revisar. A isto súmanse xa apuntes que o profesor Carlos Alvar Fixera de dúas posibles María, Valte, dúas María Pérez, unha salmantina, porque a cronología levaría nos 80. É dicir, hai encaixes cronolóxicos que son complicados. E é certo que tamén hai proposta de Resende de Oliveira, que hai outros valteiros en Galicia, etc. O único que, que para mí representa este caso é un auténtico desafío no que hai un, unha cuestión tamén fundamental. A día de hoxe, cando revisamos eh, todas estas identificacións, temos que ser escépticos, que isto sen caer absolutamente no negacionismo, etc., pero ter cuidado con dar por confirmadas o que non deixan de ser hipóteses. E creo que no de Martínez Salazar era unha hipótese, foi moi exitosa, isto está argumentando a que outros investigadores, por exemplo, Ventura, o profesor Ventura, etc., eh, si que eh, incluso reconstúa unha vida con fillos, etc., pero non se cuestiona o problema fundamental, e que o millor o documento no que lle outorgamos identidade, o millor non é o correcto. Entón, eh, simplemente é unha advertencia a todo, a todo isto. Entón, a modo de conclusión, simplemente dicir que é evidente que es, eh, nas últimas dúas décadas, desde que falaba o profesor Tabani, etc., eh, hai numerosos avances no estudio prosopográfico, tanto dos eh, axentes creadores como das mulleres que se moven neses círculos, que podemos identificar a moitas destas mulleres, ver como tiveron unha voz moi importante no seo da sociedade medieval, e é certo que quedan moitos aspectos por clarificar. Pero tamén creo que é fundamental que revisemos isto, estes conceptos de protagonismo activo, que pasa se non temos autoras que escriban elas e tal, que implica facer un texto medieval, o tema de encargar ou todo isto para recuperar as súas voces, e sobre todo nos marcos deses estudios de agency, sobre todo reivindicar ese protagonismo activo na creación e tamén outro aspecto, na conservación de todo este patrimonio. Por que? Porque Hai que destacar que unha referencia archiconocida, como é a que fai Marqués de Santillana, de que il viu en poder de mi abuela, Doña Mencía de Cisneros, entre outros libros, haber visto un gran volumen de cantigas, que implica isto? Esa muller tivo un papel relevante non na creación, pero cando menos si sí, na conservación, en a transmisión desta cultura escrita e sobre todo da cultura e e trovadores galego-portuguesa. Por lo tanto, creo que hay que repensar todo este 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 papel feminino, e que o que se nos demostran con estes pequenos indicios é eh, que foi un papel capital e, e fundamental. Gracias. Disculpe a hora. gracias también ao doctor García Fernández para que esta intervención tan ben documentada, exhaustiva i a mena i que il·lustra també el, el, el que dèiem, no? com la nostra mirada, la mirada que projectem, no només modela, sinó que de vegades construeix la realitat que volem veure i aquesta necessitat de repensar totes les certeses. Eh, donem no sé si us tens PowerPoint, ah, però no, bueno, Eh, doncs dono ara eh, la paraula a Marinyà Bermúdez, que és, eh, si no m'equivoco, i és sense de mi història medieval, graduada en història medieval, postdoc a la Universitat de Santiago de Compostela, especialista en cartografia, eh, en el projecte Codolga del Centre Ramon Piñeiro i també forma part de l'equip de coordinat de la Universitat de Santiago de Compostela i, com en el cas del doctor García Fernández, a la pàgina web del projecte tenen un currículum més detallat. No robo més temps i li cedeixo ja la paraula. Gràcies. Eh, Bé, bueno, igual uh, de parlar que insto, eh, no eh, en compte ara i el context previ que acaba de fer Miguel, puc... re, mm, olvidar o que tiña escrito por aquí e improvisar un pouco, reorganizar e intentar pois, pues, eh, bueno, non coller demasiado retraso porque estou empezando a hora de acabar. E eh, precisamente, eh, o bueno, título así un pouco presuntuoso e a, a protagonista é unha das figuras que acaba de, de mencionar o meu compañero Miguel, que é eh, Joan de Pontier, Joan de Pontier, a segunda eh, esposa de Fernando III, non tanto ela, Eu non vou cuestionar nada do que acaba de dicir Miguel, sabe moito máis que a min e eu comparto eh, gran parte de, ou todo o que acaba de dicir, pero neste caso non falamos, non cuestionamos que a muller tibera voz, pero que o é como se utiliza a súa imaxe cun fin concreto político e propagandístico e eh, en clave negativa. Non non se cuestiona que ela que Xoán de Pontiía tivese unha voz activa, eso está eh, demostradísimo, em eh, e hai moitísima prova documental, pero no seu caso temos unha serie de, de cantigas, eh, unha serie de composicións satíricas que eh, crean, bueno, crean ou difunden esa a, a dúbida un rumor e acusan de ter unha relación incestuosa co, eh, cun dos fillos do seu marido, eh, que naceu da, da primeira unión do, do seu marido, co infante Enrique. Entón, acúsase a raíña viúva de ter unha relación co, co infante Enrique. Ese rumor, esa teoría apenas ten difusión, está conservada nestas cantigas, eu non coñezo ningún outro texto no que se, se difunda esta, esta idea, eh, pode que o haxa, pero bueno. E sí que é unha, isto, unha historia que eu creo que é máis coñecida polos especialistas en, en lírica galego-portuguesa do que entre, entre historiadoras e historiadores. Desde logo, eu eh, cos que comentei especialistas no período, nin apenas de apareceu aparece por aí nas boas biografías de Afonso X, pero sen darlle demasiada, demasiada importancia. E precisamente, eh, bueno, é eh, que... É que eh, en realidade, si, sí, é un pouco, pode parecer un pouco coña, pero que estamos nas mesmas, porque isto é moi recente, isto é de de Xaneiro deste ano, e periódicamente xorden acusacións deste tipo, que din que neste caso a reiña Leticia, pero temos outras mm, integrantes de casas monárquicas e de familias reais de de toda Europa as que se, bueno, que son acusadas de de ter relacións fora extramatrimoniais. E no caso, bueno, do de Leticia, que é que o busquei porque sonábame que acababa de sair e hai acusacións incluso de que lle dou palizas aos seus amantes, que chegou a ter tres relacións a vez antes do matrimonio, bueno, cousas que en realidad son terribles, se si o pensamos desde un punto de vista do que se pretende con iso, vale? porque seguimos utilizando a figura feminina, eh, como bueno, a moralidade e a sexualidade da figura feminina como unha forma de atacala. E iso é o que temos tamén no caso de, de Jean de Pontier. Isto, nada, eh, moi rapidamente, eh, este é un pouco ao contexto teórico que non é que non é necesario, que se acaba de descolocar, ademais, bueno, cosas que pasan, pero son estas ideas básicas da murmuración, a murmuración como punto de partida para o rumor, eh, esta murmuración que sea unha acción en sí mesma condenada, Tamén o rumor, o rumor que, mmm, que procede da murmuración é un pecado, considerado un pecado da lingua, están condenados tanto desde un punto de vista relixioso como desde un punto de vista legal, eh, pero ainda así, bueno, son cousas que sabemos que triunfaban no século XIII, triunfan a día de hoxe. Esta idea do rumor como un fenómeno comunicativo eh, ligado pois, pues, a transmisión oral de información entre distintos grupos, unha forma extraoficial, informal, non autorizada, pero tamén sabemos que ás veces este rumor pasa a forma escrita. Entón, cal é a función dese rumor no momento en que se pon por escrito? E, sobre todo, cal é a intencionalidade de quen pon por escrito un rumor? Cal é a intencionalidade de, de la nación, creo que era, periódico argentino, cando pon por escrito eso que é un rumor de que a raíña Leticia tiva unha relación co marido da súa irmá? Aí hai unha intención clara. Pode ser simplemente desde un punto de vista do cotilleo, digamos, sí ou non, porque son figuras que tamén teñen un peso político e unha representación. E de aí pasamos, entón, desa idea do rumor, o rumor político que xa ten unha intención máis clara detrás e a propaganda política. Quizáis, eh, como decía, o, o, o título meu é un pouco presuntuoso, a mellor propaganda non é a palabra, bueno, son eh, os problemas da, da terminoloxía, da conceptualización, Pero eh, quedámonos sobre todo con, con esa idea da utilización da, da propaganda deste proceso comunicativo cunha finalidade de persuadir o público, de condicionar a opinión pública, incluso xerar opinión pública. Pode ser para conquistar, ou pode ser para manter o poder. Quen non ten o poder e utiliza a manipulación e a propaganda política para conseguilo, ou quen si sí posúe o poder e o que busca con esta propaganda é afirmalo e perpetuarse. E sempre eh, coa, coa idea central da oralidade, ainda que se poña por escrito, pero son eh, cuestións que, mm, sobre todo, campan no, no ámbito da oralidade. E de aquí pasamos ao caso das, das figuras femininas tamén. Eh, moi rapidamente, isto é unha proposta de análise de, de Anne Cruz, que, bueno, eh, o que di é que a hora de analizar a relación entre as mulleres e a propaganda, pois ela incide na necesidade de prestar atención Por un lado, aos medios formais de difusión, é dicir como se difunde esta propaganda, no seu caso, que pues, se analiza romances, aquí falamos máis ben de do contexto da da lírica galego-portuguesa e especificamente da da lírica profana. Tamén importante, eh, por suposto, prestar atención aos temas e sobre todo o que me interesa é a última idea, é a utilización das figuras femininas, sobre todo tres intencionalidades principais xustificar acontecementos políticos, dar unha imaxe modélica das mulleres, non sempre se utilizan para nada as mulleres con a finalidade negativa, tamén se nos presentan modelos ideais moitas veces, modelos de vos comportamentos, e tamén unha forma de expresar eh, novas realidades sociales. Seguindo con este repaso moi, moi rápido, é eh, un artigo de, de María Jesús Fuente que xa ten uns anos, pero creo que embelleceu mellor, quizáis, que algúnas propostas de, de Tabani, eh, non sei, eh pero bueno, ela reflexiona sobre eh a utilización das mulleres como instrumento de propaganda política, de socialización, e bueno, a través da análise de tres figuras eh de tres momentos concretos, <coughs> da figura da infanta Urraca de Zamora, do momento do conflito entre Pedro I e Enrique de Trastámara e do enfrentamento entre Enrique IV e Isabel, bueno, le identifica unha serie de trazos comuns dos que a mí me interesan sobre todo dous, que son, por un lado, as mulleres que se ven envoltas en conflitos sucesorios entre irmáns e establece ese vínculo entre propaganda política e historia da guerra, a historia da guerra tamén como un elemento fundamental na no contexto que ela analiza, pero eu creo que non só, creo que é extensible tamén ao caso de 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 Pontier e tamén eh, esa idea de mulleres que non poden servir de modelo ás demais neste contexto específico de propaganda política e sobre os exemplos que ela analiza eh, pois, pues, en cuestións de sexualidades inusuais, adulterios, incestos, bueno, unha serie de ideas que son recurrentes á hora de falar de figura feminina. E un exemplo que que creo que am, am quizás por pola época me gusta especialmente, é a propaganda, ela analiza a propaganda contra a raca de Zamora. Eh, é moi interesante ter en conta que moitos dos romances, os romances de, de Santo que falan de todo este, este período en torno a Afonso VI, teñen a Infanta Urraca como protagonista, en parte, probablemente, buscando ocultar, esconder o papel que realmente tivo seu irmán Afonso VI. Moitos deles buscan eh, exculpar a, a, Urraca, pero sí que hai algúns, a propaganda contraria a ela, que fala de favores sexuais, tanto a Bellido Adolfos como incluso, hai, eh, sobre todo en fontes árabes, a idea do incesto, é unha acusación dunha posible relación da infanta Urraca con seu irmán Afonso. E na este caso, pois, era unha pasaxe moi coñecida da do romance de, de Sancho II, despois do asasinato do, do rei castelán, e entón o que se nos di é eh, que des que le tuviera muerto metióse por un postigo por las calles de Zamora va dando voces e gritos tiempo era doña Urraca de cumplir lo prometido é dicir, Bellido Dolfo, o traidor reclama que Urraca lle cumpla co que prometeu que serían, entendemos, favores sexuales e, eh, e de aquí podemos enlazar tamén eh, estos son eh, exemplos que, como digo se centran nos, nos romances e é importante tamén moitos deles elaborados posteriormente noutros momentos nos que por distintas finalidades interesa reforzar ou, ao contrario, atacar a certas eh, figuras por cuestións de lexitimidade. Aquí podemos, como digo, introducir a idea da sátira eh, como arma moi poderosa para a representación do poder e aí, bueno, pues, eh, Juan Paredes di a poética convertes en política esa, esa frase así que eu creo que, que resume moi ben a parte das ideas, e aí temos, por exemplo, pues, os escarnios do propio Afonso X. Non só escribiu as cantigas, tamén tiña unha unha vertente por aí maliciosa que que é moi interesante e moita finalidade política en parte dela. E saltamos dai aí moi rapidamente ao contexto histórico global familiar, o marco que é un pouco a familia de Fernando III como como referente, temos aí un manuscrito xa do do 16 o centro desta árvore xenealóxica é, por suposto, o rei Fernando e está acompañado das súas eh, dúas esposas. Temos a Beatriz de Suabia, que falece en 1235, e, por outro lado, a Xana de Pontier. Coa primeira ten sete fillos, tres fillas, coa segunda, catro fillos e unha filla que non todos chegan á idade adulta, como, bueno, é bastante, bastante frecuente. Eh... <coughs> Aquí o que me interesa sobre todo, bueno, temos aí a segunda unión con Jean de Pontier, o que está, os que están na liña principal son os sete fillos que tivo con Beatriz e nun lateral, por, bueno, pola intencionalidade coa que está feito este, este, esta árbore que responde a, a outras cuestións, pero bueno, valenos igual, estarían os fillos eh, que ten con, con Jean de Pontier e aquí o que me interesa é eh, o, o infante Enrique, que eh, a outra parte desta relación, desta suposta relación eh, adúltera. E, claro, ambos teñen en común, como ben comentaba xa o meu compañero, ese enfrontamento por cuestións hereditarias con Afonso X. Por iso é eh, co infante Alfonso, despois eh, Afonso X. E esta sería, bueno, a parte feminina do, do esquema, as, as fillas de Alfonso X con, perdón, de Fernando III con Beatriz e despois con, con Xana de Pontier eh, temos eh, a, a Leonor que casa con un Eduardo de Inglaterra. Ben, neste, neste contexto, eh, vou falar, primeiro falamos de, do Infante Enrique e de onde ven esa relación. O Infante Enrique eh, ocupa un papel próximo ao rei, nace en 1230, e desde moi novo acompañará seu pai, Fernando III, nas súas campañas de conquista. Fernando III é un dos impulsores dun grandísimos avances das fronteiras dos reinos cristiáns sobre a uh, territorio andalusí, e, bueno, pois, pues, ele acompaña eh, desde pronto, como digo, a, a Fernando III con o no seu exército, e, importa, e bueno, conquistando plazas importantes, esta na conquista, por, por suposto, de Xaén, por suposto, de Sevilla, pero non outras anteriores. E isto eh, importantes beneficios eh, na forma de entregas de propiedades, como era habitual. Eh, o rei beneficia aos seus fillos, igual que beneficia a súa esposa e as súas fillas. E, claro, pues, eh, bueno, estas, eh, estas doazóns, estes beneficios que recibe, provocan o recelo do infante Afonso que é o, o herdeiro. Eh, hai unha serie de desconfianzas entre os irmáns que levan a que cada un se vaya eh, preparando o terreo, digamos, para as súas eh, intencións. Temos, por exemplo, que Afonso, sendo ainda infante, pide a seu pai que obrigue aos principais beneficiarios de doazóns a rendirlle homenaxe a él, como infante e como herdeiro. Claro, isto, pois, pues, a Enrique, igual que a Fadrique e outros irmáns ou, e outros grandes nobres, non lles fai especial eh, gracia. Eh, Enrique desconfía e o que fai é entregar os, os privilexios eh, nos que o rei llegará antes as propiedades ao mestre da Orde de Calatrava, Máis tarde, Afonso, sendo xa rei, obrigará ao mestre de Calatrava a que lle entregue os documentos e romperáos físicamente, como forma de, eh, de acabar con esas, con esas concesións o que fai Enrique é buscar aliados, busca aliados entre os contrarios, Alfonso X. O reinado de Alfonso X ten para min dúas vertentes moi diferenciadas, unha é a parte cultural e outra é a parte política. Desde o punto de vista político é un reinado moi complexo. Temos eh, revoltas nobiliarias xa desde, desde inicios do reinado e en parte eh, protagonizadas por seu irmán o infante Enrique, e hai despois eh, máis revoltas nobiliarias máis adiante, o problema do fecho do imperio e despois xa todo o conflito co, co seu fillo e herdeiro, é dicir que desde o punto de vista político son moitos os, os frontes os que ten que, que atender e eh, precisamente neste contexto de inicios de reinado, sendo xa rei eh, Afonso X, hai un primeiro enfrontamento aberto co seu irmán Enrique. Eh, Enrique, E xunto con outros nobres eh, descontentos coa actitude do, do novo rei, buscou o apoio de Jaime I de Aragón. Jaime I, o sogro de Alfonso X, tamén outro das frentes de batalla e das eh, interesantísimas eh, pero complexas relacións políticas do, do momento. O infante Enrique participa activamente nas revoltas nobiliarias eh, iniciadas en 1255, e derrotado, eh, bueno, ele e os seus partidarios son derrotados, Eh, un dos feitos que se recolle nunha das cantigas de González do Viñal, que das que falarei a continuación, que segundo a cantiga é en Morón, bueno, en principio sería preto de, de Lebrijas, un dato un pouco secundario, pero temos que o infante Enrique se enfronta abertamente e en campo de batalla a seu irmán. E iso é un dato eh, fundamental. E de aí pasamos, eh, eso, salto no anterior, era pues, unha cantiga de Alfonso X atacando a seu irmán eh basicamente. E a figura de de Joana de Pontier, desde un, bueno, datos biográficos breves, nace cara 1220, filla da condesa de Marie de Maguide Pontier de Simón de Tanmartan. É importante, eh moi importante prestar atención a quen era e de que familia viña. Estamos nun momento no que mm, o rei de Francia mm, ten problemas, aínda está tímidamente empezando o proceso de reafirmación da súa autoridade no reino. E atopase co problema de que hai unha importantísima presenza inglesa, tanto da familia real como de outros nobles, como grandes posuidores de, de territorios en Francia. Entón, o condado de Pontier é dos grandes feudos que sí que mm, depende do, xa, das familias francesas e leais a, ao rei de Francia. Eh, isto digo porque precisamente hai un un acordo entre eh os presideitores de de Xona de Pontier e o rei de Francia no que se comprometen a que eh non a prometerían a herdeira do condado a ningún inimigo do rei de Francia. En realidad rompen esta relación, hai un primeiro acordo, eh unha tentativa de unión co co rei de Inglaterra, finalmente, bueno, por aí entre unhas e outras desfaise, desfaise todo o lío e acordase que eh, Xoana de Pontier sería a candidata perfecta para casar Correi castellán castelán recentemente viúvo. Aquí destacan as figuras, dúas figuras femininas, por eso, bueno, eh, creo que a estas alturas discutir que as mulleres facían cousas é un pouco básico, entón xa, porque é que están por todas partes, e aquí as que están detrás desta alianza matrimonial entre Fernando III e eh, Xona de Pontier son Blanca de Castela e Berenguela de Castela, as dúas irmáns. A nai é eh, a tía de Fernando III, que, como dime eh, claramente Jiménez de Rada, pues, consideran que hai que perpetuar, hai que garantir a virtude do rei e para iso hai que buscarlle unha boa esposa. E a candidata perfecta é esta nobre francesa herdeira dun importantísimo condado e eh, nova inda, que iso tamén a fai máis atractiva. Eh, o rei falece en 1252, e a rainha permanecerá un tempo indeterminado en Castela, o que si sí sabemos desde logo é que en outubro de 1254 xa está ela outorgando eh, documentos no seu condado, é dicir, xa estaría en, en Francia. Eh, sabemos, digo, que queda algo máis, non se sabe exactamente cando vai, pero as relacións tamén eran moi malas pola, pola súa parte con, co rei eh, Alfonso X. E, eh, xa desde o inicios do reinado, eh, a raíña recibirá importantísimos beneficios territoriais, plazas, eh, pues, non sei, en Córdoba, Jaén, Carmona, bueno, unha serie de sitios eh, moi importantes. E aquí, de novo, creo que mm, entra en xogo a cuestión das lecturas actuais e a falta de incorporación ou falta de coñecemento dos estudos de xénero, porque, bueno, Richard Kinkey, da Apolo 95, publicou un artigo no que analizaba este contexto, e ele dicía que, o mellor, pois estas... Estas doazóns había que lelas tendo en conta a diferenza de idade entre Fernando III e Xona de Pontier, que o rei preveria bueno, pois que morrería antes e había que deixar cobertas a, a raíña e a súa descendencia. Bueno, en realidade, quen coñeza un pouco a situación sabe que os, os reis outorgaban documentos ás súas esposas. vamos, antes de facer tal afirmación, non creo que habría que facer un estudo cuantitativo e non creo que confirmara esa, esa hipótese. Miguel sabe camín, pero bueno, non me parece que se xa tampouco nada fora de lugar, igual que recibe beneficios no repartimento de Sevilla, como tantas outras mulleres e como noutros eh, contextos eh, similares. En calquera caso, a raíña recibe importantes doazóns e non ao igual que sucedía con eh, co caso do infante Enrique, eh, o infante Alfonso e despois rei non está de acordo, non lle parece ben, e entón a raíña tamén empeza a tomar medidas preventivas. De novo, a raíña é un suxeito activo que ten a súa, o seu papel político e se busca as súas alianzas e sabe ver os perigos. Eh, por un lado, ao, ao que Enrique, entrega a Carmona en feudo a Orde de Calatrava, xa en 1248, ainda en vida de Fernando III. Despois, aí temos unha bula do Papa Inocencio IV de 1249, no que pon a raíña e os seus descendentes baixa a súa protección, protección directa da Santa Sede. Iso tamén responderá a unha petición. E hai unha alianza tanto da raíña como do infante Enrique eh, con certas familias contrarias a, a, ao infante Alfonso isto que nos sitúa que ambos están trazando unha alianza política que non é nada raro neste momento temos a raíña que pronto será a raíña viúva e a un dos seus fillastros eh, trazendo alianzas como noutros momentos as, as tecían outros en este caso o, o curioso é que temos por un lado unha visión positiva da raíña nas crónicas eh, vemos o seu papel documental seguindo o modelo que decía Miguel da Raíña acompañando reinas do Azóns, hai múltiples exemplos, e por outro lado temos esta visión totalmente negativa e esta acusación nas cantigas. E a parte que é interesante, porque falamos do enfrontamento da Raíña por cuestións hereditarias con Afonso X, pero que a propia primeira crónica general transmite unha visión estupenda e maravillosa da Raíña, o sea, que nincera a propia cronística Alfonsí perpetúa a imaxe negativa. Non, non se meten, non hai esa, esa negatividade e eh de feito, bueno, esto é simplemente un exemplo de dun dun doazón de 1244, como se ven, e aí pois pues, estaría, non se le tampoco, eh, pero bueno, como eh, o rei Fernando III, xunto a súa nai, a rainha Berengaria, ollo, non só so primeiro, como está a nai, o primeiro vai a rainha a Rainha Berengaria, despois vai, menciónase a Rainha Xoana e os seus fillos. Neste caso, son mencionados os fillos varóns, Alfonso, eh, Fadrique e Enrique, se si non me equivoco. Eh, e esta é, bueno, nada, pasamos isto, e esta é o final da crónica de Jiménez de Rada, falecerá un poquinho despois, eh, e aí falase, pois, precisamente, Eh, o que decía, con el fin de que la virtud del reino se menoscabase con relaciones ilícitas, su madre, la noble reina, pensó en darle por esposa a una doncella noble, noble de familia, pero noble también en no otro sentido da da palabra e dice, bueno, biznieta del rey de Francia, ta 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 e dísenos e eh, adquire digni... brilló ella de tal modo por su belleza, a postura y discreción que grata por sus virtudes a los ojos de su marido, goza de general aceptación ante Dios y los hombres. Despois xa nos di os fillos que tivo e por último, aos beneficios que recibe. Es que Halmodo Varlu que decir, que se nos presenta a imaxe de reiña ideal. Vale? Xa non é eh, podía ser un perfil máis neutro, pero non. É, por suposto ten as cualidades físicas, pero tamén as virtudes, todas as virtudes e as todas as cualidades morais. E esta é moi parecida á a, a transmisión máis do final da crónica, na? da da, da primeira da crónica general, por iso non a trouxen, pero o texto parte de aquí, Tomás Jiménez de Rada, redactado eh de outra maneira, pero bueno, a idea é a mesma. E así eh chegamos xa por fin a a estas eh, composicións, eh a primeira esta de de, de e Anés do Viñal, eh bueno, é moi interesante, ten unha rúbrica explicativa que non deixa lugar a dúbidas. A rúbrica está eh posposta a cantiga na na columna B, da mão do do mesmo copista e eh, que que vale, vale. Eh bueno, aí, esta cantiga é son Gonzalo Anes do Viñal a don Enrique en nome da rainha doña Joana, eh, súa madrastra, porque dicían que era o seu entendedor, cando eh, lidou en Morón con don Nuno e don Rodrigo Alfonso, que traía o poder do rei. Entón, dice claramente, aquí non hai problemas interpretativos. Estase falando de que don Enrique era o entendedor da raíña. E, eh, neste caso, eh, o que a voz femenina o que fai é eh, pedir información sobre o seu amado, non sabe se si está vivo ou non. Estamos no contexto eh inmediato desta batalla, decir, cara outubro de 1255, sabemos canto, o, o lugar desta batalla, então podemos dar unha datación aproximada. Eh a rainha ainda non sabe se si o se si o seu amado eh sobreviviu, non sabemos que eh, foi unha desfeita e a continuación, de feito Enrique tivo que ser pedir auxilio e ir refuxiarse en en Valencia e eh, na mesma liña esta que bueno, non se le nada é un pouco máis extensa ten unha rúbrica tamén moi semellante esta cantiga que fez don González a Néstor Viñal ao infante don Enrique porque dicían que era entendedor da reiña doña Xana a súa madrastra e isto foi cando o rei don Afonso pósfora da terra é dicir, xa nos sitúa no contexto no que o rei enviou ao seu irmán ao, ao exilio. É dicir, que é posible darlle unha adaptación bastante eh, aproximada ás composicións. E, eh, bueno, temos aí que a raíña se remite a unha ambiente cortesánfala, se lleu donas, que foi expulsado o meu amigo, e, e o que fai é, ela di que vai, eh, a esta voz feminina, dinos que vai acudir ao rei para pedirlle que interceda ante, eh, polo seu amado. Ciro, ela vai ir e mediar ante o rei de novo. Temos unha figura, claro, que a raíña pero bueno, eh que é moi próxima ao rei, que que interactúa directamente co rei, a pesar de todo os de todos os enfrontamentos. O que temos son eh aparentes cantigas de de amigos, se si, si non tiveramos a a rúbrica e os últimos eh dous versos nos que se di abertamente, se menciona a Don Enrique, direce Don Enríques, eh perdoade, desta vez perdoade. Se si non tiveramos, como digo, estes datos que nos levan ao contexto político sería unha cantiga de amigo, eu creo desde a ignorancia eh, e da perspectiva foránea, creo que bastante típica, non? Incluso das, das que se nos, mm, seguindo os modelos casi que se nos explicaban na, na secundaria. En realidad o que temos unha cantiga de escarnio, unha sátira construída seguindo este modelo da cantiga de amigo. E o que se fai é transmitir eh, un, un rumor Eh, unha acusación. O amigo neste caso está ausente porque foi expulsado por o dedo rei e por eso, bueno, ela quere acudir a, ante o monarca e pedirle que se xa compasivo. E a última, e non sei que pasou aquí ca, ca letra, vos un sinto, con un descoloque aquí, e eh, eh, é de Pero García Burgalés, esta todo unha eh, moito mellor entre outros Simone Marchanaro, e a él nos remitimos, pero eh, para o contexto temos o mesmo, unha aparente cantiga de amor, eh, co tópico da incluso da invocación a, da morte ante a coita de amor, consecuencia da partida da amada, aquí temos eh, o refrán é porque se foi a rainha franca, sabemos que non é unha canción fúnebre, é unha canción de partida, ¿Por quê? porque sabemos que a rainha franca está en Francia, volveu o seu, o seu condado, o condado por herencia materna, e ali sigue exercendo a, as súas funcións. E unha das cousas que analiza tamén eh, o doutor Marchenaro é a posibilidade de que esta xona de Pontier, esta rainha franca que xa Carolina Micaelis poñía que podía ser xona de Pontier, eh, que esta... Eh, eh, Esta de xa é a mesma dona Joana do ciclo das tres damas, tamén do propio Pero García Burgalés. Eso, pois, pues, como digo, a, a Simone, a Simone Borremito. E xa para, para rematar e a modo de conclusións, máis que conclusións o que hai son máis preguntas pola miña parte. Temos por un lado, eh, falta algo por aí, Tarnoa. <laughs> por non sei que pasou aquí, vese que non copié a última, a última versión. Eh, primeiro, esa diferencia entre o que, o que transmite a cronística, o que vemos na documentación, un papel normal dunha raíña, que sabemos ademais que como condesa do seu propio condado, actúa como outorgante sin ningún problema, eh, pero temos acompañando ao seu marido, temos as súas intrigas políticas por detrás, como tamén era perfectamente habitual, e unha visión, como digo, que transmite a corística moi positiva, e por outro lado, estas, eh, estes ataques directos á súa moralidade están acusando de incesto, que é un pecado grave. Pero aquí a pregunta é, eh, que foi antes? O ovo ou a galiña? Había un rumor que se puxo por escrito nas cantigas ou é posible, pode ser que sexan as cantigas as que crean este, esta, esta idea? Porque non aparece tampouco noutra, noutra fonte. É, pode ser un exemplo de posta por escrito que hacía ao principio dun rumor buscando influir na opinión pública, pode ser, como digo, un rumor creado polo trovador, Eh, non podemos esquecer que na actualidade non coñecemos outras testemunhas deste feito, deste feito, como digo, deste punto de vista do relato histórico, eh, apenas coñecido, como moito dun xeito anecdótico, e eh, aquí sí que creo que é interesante tamén a proposta interpretativa de, de Richard Kincaid, e é lo que díe que, cando se compoñen estas cantigas, os dous protagonistas, os dous, acus, os dous acusados, supostos adúlteros, non están no reino. Dalles igual de feitorios continua a súa vida política. Bueno, o infante Enrique acabará volvendo para ser eh, titor de Fernando IV. O sea, despois de anos no exilio e tendo alianzas desde traballar para o sultán de Túnez e intervir nas disputas entre huelfos e xibelinos e mil accións e estar encarcerado e mil e unha, volverá en 1294 ao reino. E será, como digo, eh, correxente E por outro lado sabemos que, Xoan de Pontier volveu a Francia, casou ali, tivo máis fillos, fixos de cargo do seu condado sen problemas. É dicir, este ataque a eles, personalmente, tampouco lle estivo un gran influencia. Entón, o que di este autor é que este ataque é un ataque á reputación dos protagonistas, pero que busca mm, ameazar aos seus partidarios, ameazar aos partidarios do infante Enrique, sobre todo, ameazar aos contrarios do rei, é dicir, ollo, porque ese, ese a quem vos defendedes é un adúltero, non ten moral e a ver a que vos expoñedes. eh? Mm, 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 unha posible unha interpretación eu creo que é eh, interesante, porque xa que, como digo, por un lado sabemos que non tivo repercusión o rumor, porque non se reproduciu nin en máis cantigas nin en romances nin en crónicas, ni siquiera nas nas propias da da época um, Alfonsí e mm, sabemos eso que bueno, que, que coñecemos grazas a estas cantigas. Entón, bueno, queda dúbida de saber eh, si eh, González Anes do Viñal, moi próximo ao infante Afonso, eh, está detrás, ou si simplemente foi un exemplo de posta por escrito da, dun, da, bueno, dun rumor da oralidade. E nada máis, grazas. Bé, moltes gràcies. Bé, ens hem menjat la pausa, amb la qual cosa jo proposo, si sembla bé als col·legues, traslladar les preguntes al final del matí i mm, reduir dràsticament la pausa a 15 minuts per començar mm, puntualment la segona part del matí a i 40. D'acord? Recording stopped doncs iniciarem ara la sessió segona del dia d'avui que té per títol les dones a l'espai trobadoresc context històric i cultural Ai, perdó, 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 la veu femenina i el gènere és líric, disculpeu-me Disculpeu ja deia jo això no és el que havia de fer jo a veure, eh, a mi m'han posat a organitzar una mica aquesta taula Eh, que estic molt contenta perquè yes. és la taula del jovent. Eh? Estic contentíssima. Jo, M'agrada molt estar a la taula del jovent i escoltar les coses que ens volen dir, que sempre són molt interessants, però són amb una visió més fresca i més nova. Mm? I això ens agrada molt. Eh, L'organització d'aquesta taula és que primer parli la professora Rosa Medina. La professora Rosa Medina és llicenciada en Filologia Hispànica i en Filologia Anglo-Germànica, és doctora en Filologia Romànica i treballa com a professora titular a la Universitat d'Oviedo. Ha estat durant molt de temps presidenta de l'Associació Internacional de Tudoxitan, és a dir, AIEO, com ho coneixem nosaltres, de la qual ara és membre honorària ha treballat, bueno, és membre de la, del, també de l'equip d'investigació que en el que hi estem tots nosaltres, tots formem part d'aquest equip des de diferents perspectives i eh, ella també participa en aquest projecte i eh, té una sèrie de publicacions molt, molt bones. No destacaré totes les que hi ha perquè no és impossible, però alguna coseta us diré que ha treballat amb un la sextina Arnaldian, Arnaldina i el poema Ara amb el frec temps vengut de Asalaís de Porcaraegas, que va publicar Romans Filologi, els estudis occitans i les humanitats digitals, que ha publicat en el web de l'Associació Internacional d'Estudis Occitans, i també les cançons de les Trovairits o Cuando el canon se mueve, que crec que és una mica la línia que avui seguirà aquí d'aquesta publicació. Per tant, li dono la paraula ja a la professora Rosa Medina, perquè ens comenci a explicar aquestes coses tan interessants. Bé, bueno, pues, bon dia a tothom. Um, moltes, moltes gràcies a la, a la professora Mussons per aquesta introducció amable i amb i tanta amistat i, en fet, eh, soc, molt, soc molt, molt, contenta de, de ser aquí amb tots vosaltres, eh, per, per, raons de temps i d'eficàcia comunicativa vull parlar en, en castellà, d'acord? Eh, Bé, bueno, eh, començo. Um, vamos a veure, que me tengo que geolocalizar. Primera cosa. Començaré, sí. Aquesta é o Lo máis, máis difícil para mi, eh? la, la visualización das mevas cousas. <laughs> non non é fácil. Bueno, em um, que, uh, o bueno, título inicial del programa é Memoria lúdica e de en ás cancáns de Na Castelotxa, pero si se xean, já hai un subtítulo. <laughs> Razones de limitación e de sentido común, pero Que se titula, bueno, el orden invertido, un castelocha, o cum ses de me, así son las cosas conmigo, como diría payden how it is with me. Bueno, ahora empiezo. Comenzaré diciendo que con la expresión memoria lúdica me estoy refiriendo, ¿se me oye? Bien, a la intertextualidad que en su vertiente lúdica juega, como se sabe, con los modelos y las referencias de algo ya dicho y que es el sustrato de numerosos juegos literarios entre los cuales destaca, eh, como, no, como bien saben, la parodia. En los últimos tiempos, la crítica ha consolidado la intertextualidad, ayer hablamos ya, hablábamos ya de ello, eh, como aproximación utilizada, la más recomendable quizás, entre otras, pero esta sobre todo, para estudiar la poética de las trovairits. En el caso de Casteloza, eh, Casteloza, perdón, los recientes trabajos de la profesora Simón. Han puesto esto claramente de manifiesto, así como la intención paródica y no masoquista de la poética de esta trovadora. Mi propósito hoy es corroborar asimismo el no masoquismo de Castellosa y hacer una primera y muy breve, por razones de tiempo, incursión en la concepción y construcción de sus cansos, que habrían albergado una intención lúdica. Y provocadora en el sentido de que habrían sido concebidas y construidas para jugar con el público y paralelamente hacerle pensar. Estos es, días estamos hablando de la recepción. Al formular esto, me estoy basando en las llamadas Poétique medieval de l'entre-deux, de, uh, de Dominique Boutet. Es un libro muy interesante que ha salido en 2017. Eh, a las que me voy a referir en breve. Para facilitarme la tarea he añadido un subtítulo, como ya he dicho, a, al título original de este programa. Eh, este título es El orden invertido en Casteloza o Castelosa o Cunza es de mí. Así son las cosas conmigo. De esta forma acotaré el tema centrándome en dos cuestiones centrales, creo, de la compleja, compleja eh, poética de Casteloza, que estarían interrelacionados. Su retrato en el sentido de su visión del amor, eh, eh, que construye ella misma, como veremos, eh, concebido este desde un orden totalmente inverso al registro de la canción general, clásico registro de la canción, eh, como veremos. Y dos, la construcción de su yo lírico. En ambas cuestiones recibiría la singularidad de Castelosa, Respecto a los trovadores y también a las restantes trovaditas. Tal y como ya sugirió una pequeña parte de la crítica, por ejemplo, Tomarin, Brackner, uh, Siskin Storm, uh, Joel Zaganelli, etc. ¿vale? En mi opinión, um, Castellosa uh, habría sido un artista que habría experimentado. ¿Con qué? Con los efectos producidos por la creación consciente en, vamos a ver ahora a hacer una pasada por los poemas cuatro. Eh, consciente porque dice muchas veces kaisinkove, 5 b 5 b 5 b y además curses de me ¿Mm? eh, de un universo poético muy negativo lo digo con mucha ironía desordenado eso sí sin, sin ironía <laughs> y lleno de contradicciones paradojas y afirmaciones enigmáticas. No es fácil esta trovadora, para nada, creo. En este universo reinarían la inversión y la irrealidad. Y de él, además, la alegría y la esperanza habrían sido exiliadas. En este universo, los polos positivos y negativos del registro general del alcance habrían sido completamente invertidos. Siendo esta una operación realizada de manera, creo, calculada, muy calculada, por la trovadora. En este orden invertido especialmente en lo que concierne a esta visión del amor, este retrato del amor, dista, este mundo invertido, perdón, distaría mucho de esa visión del registro clásico de la canción que, atención a esto, veremos que aún aparece y desaparece, a modo de juego, a lo largo de las cuatro cansós. Luego lo mostraré. La finalidad de esta creación consciente habría sido jugar con una cosa que se llama el horizonte de espera formal del receptor. ¿Qué quiere decir esto? ¿Qué es esta idea del horizonte de espera formal? Pues se puede equiparar a la del estilo o a la del género, que en la edad media podría ser entendido como una dominante que gobierna el sistema de texto. Es lo que dice Boutet, una dominante que gobierna el sistema del texto. De acuerdo con este autor, con Boutet, el género se presentaría como un sistema de restricciones, de contraintes. El género también condicionaría un determinado tipo de visión del mundo e instauraría un orden. Así la visión del mundo presentada, por ejemplo, pues la Chanson de Geste no tiene nada que ver con los romans, los romans tampoco tienen nada que ver con la geografía y, por supuesto, el canto cortés nada que ver con ninguna de estas cosas. Estoy hablando un poco desde el punto de vista de marcos mentales, cognitivos, visiones. ¿eh? Bien, dar a un texto los caracteres perceptibles de un género es incitar al lector, al público a recibirlo en el marco de esta visión preformada, formada Dentro de lo que se puede, porque ya sabemos que luego esto es el arte de la variación, pero vamos, una idea general sí que hay. En cambio, situarse a la frontière, ponerse en la frontera, como sucede en el caso de las poétiques medievales de l'entre-deux, sería otra cosa. Se trataría de crear una perturbación, obligar al lector a salir de los márgenes de su horizonte de espera e invitarlo a pensar. Lo de la perturbación lo digo en el sentido de sorprenderle, de con algo que no espera, algo inattendu, como diría la crítica francesa. Eh, no es perturbar, molestar, sino eh, perturbar en el sentido de inesperado, sorpresa, que dice <laughs> y pensar. ¿no? Entre los procedimientos que han favorecido esta renovación se encuentra la parodia, que desde luego, desde la óptica del anjedo, serviría tanto para mantener como para subvertir una tradición. El juego al que estaría invitando Castellosa consistiría en lo siguiente: confundir deliberadamente al público, introduciendo en sus expectativas recepcionales una desviación, un cambio, un uh, inesperado y a veces hasta incongruente. Mediante la aparición de ese motivo inesperado, se pretendería realizar una poética provocadora, lúdica, pero provocadora. Así las cosas, la obra de Castellosa ah, podría ser un ejemplo de esas poéticas de l'entre-deux, y esta, la poética de Castellosa podría ser entendida, por tanto, como decía al principio, como una poética experimental, exploratoria y comprometida con un deseo de renovación de las formas. Recordemos. Eh, con Robert Guiette, eh, que en la Edad Media estaríamos ante una poesía formal. Dichas poéticas lúdicas y provocadoras, y que afectan a la concepción y construcción del texto, fueron muy frecuentes en la Edad Media, y especialmente en el siglo XIII, época en la que los medievales tomaron conciencia de su aptitud para innovar. Cosa que eh, está que propició la evolución y el desarrollo de nuevas formas en el género del román, hacia el cual, recordemos, eh, ya lo ha dicho la crítica, habría gravitado ya la actividad poética de las Astrobayrides. Bien, los textos que vamos a empezar a ver a continuación están tomados todos de la antología, de la edición crítica de Angélica Rieger. Bien,. Uh, Voy a esta, esta comunicación, la divido en dos partes. Por un lado voy a hablar del de orden invertido, como ya he dicho, en el retrato Visión del amor de Castelocha. Y luego hablaré del yo, la construcción de su yo lírico. Respecto a este orden invertido, me voy a hacer una pequeña introducción sobre lo que es el retrato del amor de ella, la visión de ella. Cómo construye, qué, qué, qué dice del amor, ¿no? para situarnos en contexto. Bueno, pues de acuerdo con Siskin and Storm, el retrato del amor de Castellosa es el centro en torno al que giran todos los elementos de su poesía. El suyo es un amor negativo que provoca sufrimiento constante y que muestra el desorden de su universo poético. Un universo, como ya dije antes, invertido irreal, y real y en el que no hay cabida para la esperanza y la alegría. La palabra joy. Que en los Trovadores aparece siempre en contextos positivos, en Castelozza aparece siempre en contextos negativos. Veremos esto con ejemplos al tratar el orden invertido un poquito más adelante. El amor en Castelozza causa perplejidad por sus paradojas. Es un amor que aumenta con el maltrato. Primer ejemplo que tenemos ahí: el suyo es un amor negativo que decía que provoca sufrimiento constante, ya estaba yo sufriendo con la letra y que muestra el desorden de su universo poético, un universo, como decía, invertido, donde no hay cabida para la esperanza. Bueno, la palabra yo, eh, perdón, eh, que me estoy repitiendo, eh, aparece siempre en esos contextos, mientras que en Casteloza es siempre contexto negativo. El amor en Castellosa decía, causa perplejidad por sus paradojas. Primer ejemplo eh, en el que vemos que además es un amor que aumenta, como ya sabemos, en la crítica lo ha dicho por activa y por pasiva, con el maltrato. Primer ejemplo que hay ahí. Uh, can no fis... Uh, mm, vamos a ver. Eso está rápido, un poco. Bajo un poco. Ahí. ahí. Primero, primer ejemplo. Que no en fis vas vos ganchida, sin facets mal per bé, veus am, y no em recrea. Y además, veus am, y además no me aparto. No em recrea parece muchísimo. Y además conscientemente he dicho. Es, una, es, una, es un amor que causa perplejidad por sus paradaja, por paradojas, como decía, y por su falta de lógica. Castelocha amenaza con abandonar a su amado, cuando en realidad éste ya la ha abandonado a ella antes. Segundo ejemplo, pues veis capta la otra reña, don Perminos vol partir. Partir mener, mas nom deña que morta mal y sospir. Sí, pero es que él ya, ya la ha abandonado ahí antes. Castelotsa espera que su amado desee hacerla feliz, incluso después de saber que él ya la ha traicionado y abandonado. Pues no hay plaz que me reteña, voy a en me teña -y Bien. En este retrato del amor resulta llamativa la presencia constante de un ego omnipresente detrás de la tímida y sufriente Castelotsa. Lo de tímida y sufriente lo digo con muchísima ironía. Su retrato del amor gira en torno a sí misma, estaría hecho a su medida, de acuerdo con sus fines creativos y discursivos. En sus cansos, el amado no está, las acciones de este son las no-acciones, y este permi esto permite a Castellosa tomar el control de sus propias reacciones, emociones y decidir el curso de la acción. Su amor no requiere reciprocidad, pese a todo ella persevera, de ahí esos nom recree, nom recree, nom recree, no me parto, insisto, sigo, sigo, um, y no abandona sus metas. Son numerosas las veces en las que declara ese nom recree al que me he referido. Por ello continúa cantando, e incluso cuando el comportamiento de su amado pues, es mal, felón, etric, cosa que ya vemos en... Um, humil, franks e de bona merce, como estaba diciendo, veus a mera. Canteram sobe, claro, ahora me doy cuenta, el, si, os troviera, si os encontrara de acuerdo con el código, todo lo que acaba de decir, pero es que ahora me doy cuenta, claro, que ustro mil, tal. ¿eh? Este amor no recíproco coloca el yo de Castellosa en el centro de su universo poético de su discurso. En él, el sufrimiento es su principal expresión. Porque no depende de la respuesta de su amado, sino más bien de su ausencia. Incluso el maltrato referido del amado es formulado de manera que no requiere su papel activo. Por esto la trovadora dice, y podemos pasar al ejemplo siguiente, que mala hay mes cor eme, pero es ella la que se coloca y la que la, la que pone su corazón, aime hay mes. Esto es sumamente interesante, en mi opinión, porque, claro, estos versos nos resumen, recuerdan a los famosos versos de Bernard de Ventador en la Lauseta, donde Bernard de Ventador, claro, dice, daisos fa pare para ermadonna, perqueta tal, pero es que luego dice, chasut sui» en mala merced, pero Castelosa dice, hay mes, yo a mí misma, hay. Castelosa borra insistentemente el, el papel del amado, no ruega buscando su respuesta, sino que lo hace porque le satisface el solo hecho de rogar y en ello encuentra alivio, como ella misma dice. Siguiente, por favor. Que a progar en ans que me lais morir, que el prellar hay un gran Más claro. Esta singular forma de aliviarse es algo que, además, y como ella dice, le conviene. Le conviene en el sentido de que para ella está bien, desde el punto de vista social, discursivo. ¿Mm? Siguiente ejemplo. eu me pergarida a a la mia fe, cambosprec. Una vez más, caísimcobe. Esto me viene bien para mis fines. Castelosa, además. No pone condiciones a su amor por si éstas si existiesen, requerirían una respuesta. Por ello, y frente a lo sucedido um, con la Contesa de Día y Bernardo Ventador, Castellosa no le da a su amante la oportunidad de responder. En mi opinión, este, poético, este aspecto de su poética merecería ser, desde luego, muy destacado. Yo hoy no puedo, pero hay que tenerlo en cuenta. Recordemos un ejemplo de la Contesa, la Contesa de Día, donde la Contesa, en la estrofa 5 de su famoso achantar mer de Tzokio no volría, dice, ejemplo siguiente, que empieza, perfecto, gracias, voy a saber, voy a la negrita, voy a saber, rimeus a mil gens, ¿por qué vos mets tan fers ni tan salvajes? Le está pidiendo cuentas. No sé si se sorgoso o mal talents. Esto en no No. Seguimos. Resulta sorprendente encontrar tanto protagonismo en una humilde e infeliz, vuelvo a utilizar la ironía, castelosa. Por ello, en su momento, Siskin y Stone uh, pensaron que quizás habría que buscar una interpretación diferente a la tradicional del masoquismo, en la combinación del egotismo que exhibe esta trovadora junto a una descripción del amor tan sumamente negativa y cruel. Por este motivo, ambos investigadores propusieron que, en el orden invertido de Castellosa, el sufrimiento y la modestia, la humildad, eran en realidad las expresiones positivas de su yo, de su yo lírico, de su autoestima. De ahí que incluso en el medio de la angustia, la trovedora sea capaz de dar gracias a quien la está atormentando. El ejemplo siguiente, Grasis Vos, con que me empreña todo maltrache el consir, etc. En otro enunciado de la canso 1, la trovadora se muestra convencida y consciente del lado positivo de su sufrimiento. Siguiente ejemplo, Asats, gracias, es falso que me repren, debo amar. Pues tan gemmi con B. Es el codice, no sabe cómo se es de me. Pues vos amar tan gemmi con no sabes cómo se es de me. Ahora vuelvo a esto. Este último ejemplo sería especialmente revelador, pues pondría de manifiesto que para Castelosa el sufrimiento permite exaltar su virtud, corrección e incluso magnanimidad. Y es que si ella tomase el control de sus emociones y mostrase a su amigo, a, a, a su amiga, a su amado un corazón duro, le daría a él, como ella bien dice, la oportunidad de acusarla de maltratarle a él. Por eso Castelosa rechaza inmediatamente esta posibilidad y dice estrofas siguiente llamáis gracias llamáis no usten rai Riper Valen esto es muy curioso ni os de Boncor e de fetro que veirai se si Jan valría re se os mostraba cor y felón así un pouco en plan domna bueno, a ver, igual esto as, si utilizo outra actitud vería yo a ver se si os amaba pero inmediatamente despues de haber dicho ojo esto, verso siguiente non farei ya no non farei ya carnovoi puscazir que o ambas vos hagués cor de fallir ¿Cauríais? pues calque razonamen si ofesía, vas vos no Así las cosas y paradójicamente al elegir el sufrimiento, la autoestima de Castelosa se vería incrementada y aparecería incluso en ella una cierta superioridad moral. De esta forma, la trovadora transformaría su mundo negativo en una imagen positiva de sí misma. En el siguiente los agentes se dos ejemplos, aparece bels noms, ges nomricre de vos amar, carii true bona fe tos temps, e fer, coratge. següent exemple: car joia no ve devós, do nom recre otra vez, da mar per bona fe, tos temps, s'escor, volatge. I el otro, bels noms, ges Nom recre, se molt a l'anterior, de vos amar je sé car viu en bona fe, bontats e bon coratge. La buena fe y el corazón, Bon Courage, Scorbolage, todo esto, atención, eh, de los anteriores ejemplos son suyos, los de Castellosa. Castellosa pierde voluntariamente el control sobre sus emociones, pero a cambio obtiene, parece, una cierta gratificación personal. No parece, por tanto, que nuestra trovadora haya sido realmente una masoquista. Paso al orden invertido rápidamente. Si hay un punto en la poética de Castelosa donde se apreciaría claramente la existencia de un orden de este tipo, invertido, y que podría haber producido perturbación en el horizonte de espera del oyente, del lector, es precisamente cuando la trovadora contrasta su propio e inusual acercamiento al amor con el que caracteriza el comportamiento del registro convencional. En ocasiones parecería además que ya está denigrando su propio comportamiento a través de comparaciones como las siguientes. El ejemplo que empieza, gracias, Moutaurai, a las otras, a cuidado que igual doy mal ejemplo a las otras, a Mairits, Echausits, que normalmente es el hombre, se le envía un mensaje con palabras bien escogidas y seleccionadas. Sucede lo anterior en la canción 3 y habida cuenta de su insólito e inesperado comportamiento como enamorada, ya en la canción 1, donde la trovadora ha rechazado la idea de enviar un mensajero a su amado y ha decidido ser ella misma quien se lo diga. Otra forma de desmantelarlo todo. Ejemplo siguiente, hoy más, gracias. Non sai que os mi present que cercat hai et ad mal et ad ve vostre durcor don lo meus nos, nois recre, a vez máis, nois recre, e non uso má, que mes usa, us o mes e usa uso dic. Non lo mando yo, que te lo digo yo, non me hace falta mensajero. A, fe, a vida cuenta de todo esto, podría pensarse que Castelosa considera inicialmente que efectivamente su comportamiento es denigratorio, claro, sempre de acuerdo con el canon, pero rápidamente ese pensamiento es cancelado. Pues en los versos siguientes la trovadora mantiene su actitud hacia el amado y añade el enunciado que aparece en mi subtítulo uh, y otros B, es decir, que así me conviene con el que aclara que por muy poco acorde con el código que sea su comportamiento, este es sin embargo apropiado para ella. Siguiente ejemplo, eu me pergarida amics a mi, xa la mía fe que vos prec. Caixim En este sentido cabe decir que Castelosa llega incluso a rechazar el argumento de autoridad de cualquiera con respecto a su comportamiento. Tal cosa sucede en los versos siguientes, el primero de los cuales termina con una expresión cuyo sentido es similar al de Kaisim me refiero Kamista Yen, que contextualmente veréis. Eusai Ben Kamista Yen, si veis Dizon Touch, que Moudes Kobe, Que domna preya cavalier sé. Ni que el teña tostems tan don presig, ma codiz non ben causir. Es decir, yo, está bien que, yo sé bien que a mí me viene bien, que esto me encaja, me, me acorde con mis fines, a pesar de que todos dicen que desconviene mucho lo que estoy haciendo. Mout descobé. Pero ahí sí me descobé. Mout descobé. La propia Castellosa describe su propio comportamiento como inferior a la convención, pero pese a ello su discurso de perseverancia se pliega y se pliega una y otra vez sobre sí mismo. Haciendo esto, muestra respeto y desdén por el comportamiento convencional. La opinión simultánea, como saben, de dos opiniones contrarias, equipara en este caso la denigración y el respeto y por ello borra la distinción entre ambas. Y debido a esto, en el universo poético desordenado de Castelosa, la diferencia entre el respeto y la denigración habrían quedado canceladas. Castelosa no solo obtiene autoestima a través del sufrimiento, sino que puede además infligir culpa a otros miembros, a, otros, a otras personas, mientras ella permanece libre de esta culpa. De hecho, la Trovadora llega a decir que su tormento puede causar tormento a otros. e que por ello además será recompensada. El ejemplo siguiente que empieza por oi máis, a uh, corrección de texto tomada de Sufrei, hay un artículo ahí no, la nota he puesto, piden inicialmente pero reco uh, arreglado por Sufrei, uh, dice oi máis, nos que os mi present ques haiats, eh saiat mal, etzamalet sabe be, tre dulcor. Se tratado ya todas las formas posibles vuestro corazón no sé ya que hemos voy a hacer. Uh, però al final dice "Don no nos recre una vez més. E nous oman que ho meteis a ta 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 i dice: uh, "E morareis si non voletzeu sir de cal que joi e semblais morir, farets pecats e seres menturmen, e serai bios que sid al jutjament." Com dixe, "Suferei vu cometré un péché e qui vos condanera au pain de l'enfer, alors que mon interrogatoire sera rapide au jugement dernier." sigo avanzando al rápido. La inversión que se observa en su acercamiento inusual al amor pode hacer también que, es, que la supuesta degradación, según el código, se convierta en un honor. Ella misma lo dice. Siguiente ejemplo. Mas ya, vas vos non aurau, non a aurai cortruan, ni plendengan, si tot vos nai pellor, ca gran honor, a gran honor moteñe. En mon Corage. Así las cosas resultaría fácil comprender la contundente respuesta, y ahora ya por fin llegó el subtítulo de Castelosa, a quien la reprende por su actitud. Es el coditz, aquel que se atreve a reprenderme, no sabe cómo es de mí. o sea, no sabe. Aquel que lo dice no sabe cómo son las cosas conmigo. How it is with me. Asad, el ejemplo siguiente, ahí lo tenemos. Asad ses fols men reprende vos amar, posta con ve. Es al codis non sap cum ses de me. Ahí es contundencia total. Ya no es el hay cinco ve, hay sim me. No, es que no sap cum ses de me. Es que tú no sabes cómo son las cosas aquí, en este discurso. Parece. ¿eh? En los versos anteriores, Castelosa estaría aludiendo a su orden invertido. Su amor se alimenta del sufrimiento del abuso, sí, que, pero que generan perse, per, perversamente su autoestima. Así son las cosas con Castelosa. Este orden conscientemente invertido resultaría aún más evidente en sus cansos mediante la aparición esporádica en las mismas de personajes propios del registro tradicional de la canción. Me refiero, evidentemente, a la Dama del Pináculo, el caballero, estas dos figuras canónicas. Actuarían como espejos de aumento y como contrapunto. Desde ello sería posible ver con mayor nitidez todavía, creo yo, la imagen distorsionada e invertida del código de la canso tradicional que Castelosa ha tejido conscientemente en sus cansos. Ejemplos, Ben, gracias, um, uh, bueno, se parece, si ves, tuch, uh, que Dom, la preya de se ni que el tenga a temps. Ah, fíjense que dice, Eusai ven, a si ven, si veis, dicen, touch. Si bien todos dicen, la opinión general del canon es esa. Ejemplo siguiente, Hans Pence, que me sobe del ric pret que es manté, ni que el tenga, perdón, que me equivoqué de hoja, Hans Pence, que del ric pret que es manté, es ahí que us cobe domna dausor parats. Aquí está refiriendo en esos dos últimos versos, y yo sé bien que os conviene una domna de más alto linaje, claro, es la domna de siempre, es la domna de la canción. Siguiente ejemplo: Si proyagues veus membrin chantan, que vos tregan, que amble a gran temor, pues, ac pai aipaor, que agesets domnats daizela qui reten. ¿Quién es esta Itzel qui reten? Es la domna. Os devolví, os robé, el, os robé el guante, pero os lo devolví, lo devolví muy rápido, porque, claro, la domna del pináculo puede tomar en ese imaginario, ¿eh? podría no gustarle, vamos. A Mix, per que udese lo torne, Carmen cree que no hay poderats. Esa idea de non, yo no hay el poderats. No lo, ni, lo, ni lo tiene ni lo quiere tampoco. Dels Cavaliers, ejemplo siguiente, Dels con Conox, gracias, que Ifan Lordam, car ya preian domnas eh, plus que ya lor. Efectivamente, los caballeros y las domnas, por un lado, en esa diatriba ¿eh? que hai entre, que, que, que es lo que hay que hacer? Rogarles, menos rogarles, cambiar, etc. ¿no? Entre Peire, Peire de Alberña y Bernard Reventador. Eu tenme pergarida mix a la mia fes, en este ejemplo, cam vos pre, cae simco, una vez más, Que dice que el plus pros nes enriquida sabos calca un danza de baisar o da con danza. Es decir, la plus pros, ¿quién es? La donna del pináculo de siempre. O sea, yo, yo voy a ser muy humilde, porque la gran dama obtendría esto. Siguiente ejemplo. Astem que me enamorir, pues veis, capta la otra reña, don perminos vol partir. Es decir, en la, el poema 4, que es el más eh, rompedor, por así decirlo, si me permite decirlo, eh, mejor me muero porque ya veo que capta la otra reina que está con otra. ¿La otra quién es? La domna del pináculo, ahí arriba. Don Perminos, vol partir. Y no me va a dejar por ella. He eh, dicho en román paladino. Perdón por las. dons <laughs> notir. Este es muy interesante. Ejemplo siguiente, gracias. Ella, eh, eh si dons notir, si dons, caramba. Ella, eh si dons notir, si el fas daitar dir. Siguiente ejemplo. Que yo no preg, porque per mi que esteña de leis amar ni servir. Que yo no le estoy pidiendo a él que a ella, la dama del pináculo, eh, le falte el respeto. Tú quédate ahí, que yo quiero otra cosa. Eh, Ley serva. continúa porque sempre la cancela, canso 4, que é a máis uh, disruptiva de todas. Lei serva mas mim reveña que non lais del tot morir. Servir canon hacia el otro lado, pero conmigo, mas mim reveña, que es outro esos, esos mundos que se separan. Siguiente. gracias vos uh, con que me empreña todo maltrache el consir e cavaliers, No es feña de mí, como son no decir. Claro, ni a mí, que yo no soy la dona del peláculo, por supuesto que no se me acerque ningún caballero feñedor, etcétera, porque no me interesa ni lo más mínimo. Bien. Eh, por lo tanto, parece que, de acuerdo con Siskin y, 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 y Stone, eh, resulta que Castelotza victim that she is, but she is not victimized. No es una víctima realmente. Parece pero no está victimizada. El sorprendente retrato del amor construido por Castelosa se distanciaría así radicalmente del modelo cultural, como estamos viendo, del periodo y sobre todo de la, de la lírica trovadoresca, del registro del que ella, por supuesto, era conocedora y ante el que reaccionaría también con cierta preocupación. Claro, porque muy mecenas, muy poderosas, pero ojo, las presiones sociodiscursivas están ahí. Consciente como era ella y las demás Trovairis de esas presiones sociodiscursivas a las que se enfrentaban no solamente castel, eh, Castelosa, sino todo el conjunto de las trovadoras. Recordemos a este respecto el mundo al revés de Bernard Reventador, que proponía aquello de que los hombres dejasen de cortejar a las mujeres, lo hicieran ellas, a lo que Pereira Alberña le responde en el ejemplo siguiente, la convenance, que dice: Bernard, sonon es davinem. Que domnas preyon, ans como las preg el or Lo enunciado por Peire de creo que es muy interesante porque permitiría entender, por ejemplo, eh, por qué en la práctica de la poética eh, de Castellosa la, la los términos precisamente avinen, y pregar son repetidos de forma insistentemente. Es una forma de marcar la diferencia. Repito y repito y repito algo muy inatendido pero porque quiero marcar una diferencia discursivamente hablando, lingüísticamente hablando también. Con ellos Casteloza habría remodelado su propio sentido de lo respetable. ¿Qué es lo que respeta ella en su mundo? Pregar y pregar. Llegados ya casi al final de este punto y en relación con la calculada e inusual inversión del retrato de amor que nos hace Casteloza, Cabría añadir otros ejemplos que conciernen a la inversión, de los polos del registro convencional y demás, eh, pero bueno, me voy a saltar unos cuantos eh, porque me, he pasado, me estoy pasando mucho de tiempo. Simplemente eh, voy a decir que eh, hay un ejemplo muy interesante eh, que es, eh, si da otra voz per te, eh, hay un ejemplo muy interesante, el siguiente es llamáis, llamáis no usted en per valen. Lo tenemos, ahí, ahí, gracias. Eh, es moi interesante, porque é es un exemplo es un donde se ve como ella invierte, es decir, hace e desace, juega como quiere eh, al contrario, incluso con sus propias eh, reacciones. Este este ejemplo que ya comentamos antes, antes.Yáis nos tenrai per valén, ni os amarai de bon cor e de fe, troque verais si ll re si me mostraba corfelón. No, no, pero no, non farei ya. cambiamos totalmente. al que se podría añadir este otro relacionado de las emociones, eh, en el sentido de que puede deshacer las emociones, invierte eh, descripciones de, de su estado emocional. Así en la stanza 4 del poema 1, eh, que empieza, Cam que no hagas cosir, dice, recordando una promesa de su amado, que tuvo esperanza en algún momento de tener alegría y que solo el hecho de decirlo, de recordarlo, le causan aún, se la, se la producen. Y dice, Cam Uh, gracias. que non hages cosir que calcora poirís de venir que naurían que eras gausimen de xolo dix a nei Ai, neu, a nei o lo cor gausim me acordo desto que, que pena solamente con lo dicho de enunciarlo tengo alegría, pero non ha sucedido pero unos pocos versos más adelante e a misma dice lo contrario que non tiene ni alegría ni esperanza e aí tenemos el famoso ni joi non hai ni socors non a ten Bien, paso al yo poético, que es mucho más rápido ya, y termino. Doble inversión en la construcción del yo poético de Castelosa, doble inversión, esto ya lo dijo Bragner, hace mucho tiempo, Matilda Tomarin Bragner, eh, respecto a, a Castelosa y las donnas que pregan, hay que decir una cosa, que es que pese al convencimiento con el que actúa la trovadora, eh, recordemos el fam los famosos eh, cunses de me repetidos, um, hay cinco y demás. En cada una de sus canciones castelosas, sin embargo, se muestra simultáneamente, porque aquí es todo es posible en, esta, en este discurso, a la defensiva y a la ofensiva a la vez. Manifiesta y defiende su anómalo papel como mujer que ama y sirve a un señor mediante el ruego y el canto. Recordemos que en la canción 1 nos decía ya Ben, que mi está bien. si bells this touch que que lo hemos leído antes. La cohibición y preocupación que ha mostrado lírico de Castellosa como amante y trovadora se corresponde oh, Saras, con nuestras expectativas, nuestras expectativas hoy como público conocedor de la canción, a las mujeres que trovan, porque, claro, sabemos las presiones que tenían, y que provienen del, modo, del modelo cultural del periodo y, más concretamente, del modelo poético de la lírica trovadoresca. Recordemos el intercambio ya referido entre Bernard de Ventador y Pedro de Alberña pero mientras la castelosa satisface y va en contra simultáneamente todo a la vez de nuestra eh, simultáneamente nuestra idea sobre la típica mujer poeta del tiempo al mismo tiempo no representa en mi opinión no representa a las como grupo en su conjunto ¿Por qué digo esto? Porque salvo la contesa de Día en su famoso Abjo y Abjoven Mapais las restantes trovadoras no tienen ningún reparo a la hora de tomar la palabra. No hay demasiado escrúpulo, no hay demasiada preocupación. Solo la contesa es la que señala lo apropiado que le parece que una domna haga una abierta declaración de amor, así como que reciba la aprobación de personas dignas. Y el siguiente ejemplo es el que empieza por Edomna. Está, ¿no? Sí, eh, muy rápido. Edomna que bon presenten. Uh, bueno defiende que si es el que uh, deben pausarse en tendencia en un pro caballer vale pues, cono, pues, conois esa valenza que la usamara presencia en el momento que ya sabe que tiene que merece la pena pues que lo ame abiertamente Edona, pos pues, aima present ya pros ya pois li pro noi, uh, ni ya viven no dirán más vinensa, y a ya nadie la va a criticar en lo anteriormente referido sobre Castellosa se apreciaría ya la singularidad, creo, de su yo poético en comparación con el de las otras troveris. Y otras causas de esta singularidad, que ya fue destacada por, por Bragner hace mucho tiempo, quizás eh, tendrían que ver también, y ahora volvemos a la poética de Lantrode, con esta poética de Lantrode. ¿Por qué? Porque Castelosa habría utilizado esta poética de manera magistral al crear un universo poético tan perturbador en el que solo ella controla el curso de la acción. Castelosa no habría tenido, no habría tenido necesidad de recurrir a ninguna de las cualidades de la dama cortés para construir su yo lírico, como sí si hace, en cambio, la vivaz comtesa de Día, que nunca se alejó por completo del registro convencional de la Cansó para crear su yo poético. Y aún más, precisamente gracias a esto, Castelosa se habría negado a dividir en dos su identidad. Eh, y habría fusionado en un solo yo a la donna, ojo, es la donna, pero no la donna ulti, altiva, la del pináculo, sino esa donna humilde que ha referido muy bien Merichel, me la describe muy bien en, las, en, la, en, el, en los últimos trabajos, eh, que es una eh, humildad en el sentido de gausel ¿Vale? y une a esta domna uh, con la femina. Sería un personaje, por tanto, no silente y no superior. No es la domna de la canción, no es la domna del pináculo, pináculo, aunque ella sí conoce su valía poética. Ella sí sabe lo que está haciendo. A partir de aquí, Castelosa habría realizado una apuesta por la experimentación, llevado a cabo una poética exploratoria, como dice Boutet, tourné. Vers un désir de renouvellement de formes sans que ce désir implique que dans l'esprit des auteurs, les formes traditionnelles ont vieilli et demandent impérativement à être dépassées. D'accord avec Brackner, en la poétique de Castellosa, habría produite une double inversion, double reversal. D'ici là, I would interpret na, na Castellosa's imitation of the troubadour lover poet as a complete double reversal of a conventional roles. Es decir, Castellosa habría pasado de donna vasallo, pero además habría decidido ser una donna que sirve a su señor con una combinación de humildad y a la vez decisión. de mí, así son las cosas conmigo. Soy humilde, pero tengo claro cómo son las cosas conmigo. Esta combinación derribaría por partida doble la jerarquía convencionalmente invertida de la, de la fina amor. Al negarse al permanecer en silencio y ser superior, no se adaptará a la postura de la domna señorial. Al rechazar la imagen altiva de esta, de esta domna, y termino ya, Castellosa se habría apropiado de otros estereotipos habitualmente excluidos de la lírica trovadoresca la mujer apasionada de las albas, de la chanson de, Mal, de Marie, chanson de Toile, etc. O el modelo social de una mujer subordinada a un hombre, un ejemplo abundantemente disponible en otras partes de la literatura medieval, aunque no precisamente frecuente en la canción, por razones obvias. Pero Ana Castelosa proyecta tales imágenes a través del modelo del amante trovador masculino cuyo papel de humilde servidor de su dama no es incompatible con su uso del poder, ya sea este el poder pasivo o el poder activo del poeta que canta. Si bien normalmente una posición subordinada podría convertir a Ana Castelosa como mujer en términos de sus propios valores sociales, podría convenir, perdón, o como poeta, en términos de la jerarquía invertida de la lírica trovadoresca, no es muy apropiada para ella como domna lírica, título que repetidamente da a sí misma y a las mujeres que deben cortejar a su amado. Pero una castelosa se niega inesperadamente, frente al código, uh, con respecto a ese código, a fragmentar, a dividir esa identidad femenina en domna y femna. La Castelosa insiste en ser domna. Domna que sirve eh, a su amor con una combinación de modestia y autoproclamación que se hace eco de la postura del amante trovador ante su dama, pero que ella transforma como expresión de la propia voz de la mujer. De esta forma, Castelosa había provocado una ruptura deliberada del horizonte de espera formal del público. No sería ya... Una trovadora que ruega que canta a su amigo, sino una dona que donella con un cavalier, tal y como se recoge en la glosa marginal del manuscrito A de la Vaticana, folio 168V, que acompaña la imagen de esta trovadora junto a un caballero y que ayuda a leer la escena. En ella Casteloza solicita su atención, la imagen de este congreso. Recordemos que el verbo codom domne ya, propio del caballero amante, según crop refiere la palabra clave, la acción clave del código cortés: faire la cour aux dames, servir les dames. En consecuencia, el yo lírico de Castellosa no habría sido el de una masoquista, sino el de una domna y mujer que habría cantado, rogado y solicitado, en definitiva, la atención de su amigo apartándose así de la Domna cortes convencional y del registro de la canso, que las cansos de Castellosa habrían llevado hasta sus límites y prácticamente desmantelado. Esto ya lo dijo hace muchos años, ayer la citó la profesora Simón Lori Fink, ligero párrafo. <laughs> Lori Fink descartó el masoquismo hace mucho tiempo de Castellosa y dijo, «The energy of her poems». Comes primarily from the sense of having stretched the language it into its breaking point. With this elaborate ritualistic language, complex systems, and frustrated reciprocities articulated through periphrasis, paradox, and enigmatic allusion, Castellosa's poetry dismantles all the oppositions upon which Finamore depends. la finalidad de este desmantelamiento, desmantelamiento, perdón, habría sido, en nuestra opinión, la reinterpretación del poema como una creación nueva, en la línea de lo perseguido por las poétiques medievales de l'entre-deux, o les de concebidas desde un désir sobre todo de renouvellement de forme. Y en una época en la Edad Media en la que la poesía habría sido, como todos bien sabemos, una poesía formal, hecha de forma muy rigurosa, fruto del cálculo, de la armonía, y en la que la obra formal habría sido en sí misma el asunto, siendo el tema un pretexto. Recordemos asimismo, y ya termino, con Zaganelli, que además los trovadores y, los, y las trovairids habrían sido voci provenzali a confronto y que como tales habrían tenido que ingeniárselas para variar la forma de un género como el de la canzó, ya de por sí, como ya dijo Sara Nelly, molto contraña. En, en la poética de l'entre-deux, quizás castelosa, habría encontrado un mecanismo de renovación de la forma de la canzó y paralelamente un nuevo espacio desde el que poder trobar. Moltes gràcies. Ehm, ara ara agridoll a la professora Rosa Medina la seva aportació i passar-hi en primavera i tot cantava del seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs. Canta la senyora de la mare, canta la lluna i el sol. Et treballant la dona canta i canta el peu del braçol.